Dasme aquí. Está xa? Sí. Xa está. Moi bons días. Vamos dar comezo ao pleno ordinario do mes de febreiro. O punto primeiro é a aprobación, se procede, da acta número 2 de 2025 da sesión ordinaria celebrada o 31 de xaneiro de 2025. Hai algunha alegación ao mesmo? Pois se non hai ninguna alegación ao mesmo, votamos. Falta o teu, Bea. Xa está. Votos emitidos 21, a favor 21, apróbase por unanimidade. E imos co punto 2. Imos co punto 2, decretos da alcaldía. Ten a palabra o señor secretario. Bos días. O señor alcalde dá conta da relación de resolucións que dictou dende a data anterior convocatoria da sesión plenaria de xaneiro ata a data desta convocatoria que foi o martes. Como copia quedan enterados. Ben, ese non ten votación. Imos co punto 3, dar conta dos informes de morosidade do período medio de pago do Concello de Lalín ao Padrado Cultural correspondentes ao cuarto trimestre de 2024. Ten a palabra o señor secretario. Bien, o señor tesorero dá conta do período medio de pago global deste Concello, que incluye tamén o Padrado Cultural, correspondente ao cuarto trimestre do exercicio 2024, que é de 49,91 días. O do Concello é de 50 días e do Padrado Cultural de 18 días con 23. Moi ben. Imos co punto 4. O punto 4, expediente de resolución de alegacións e aprobación definitiva do expediente de expropiación forzosa polo procedimento de tasación conxunta para a obtención dos terreos e demais dereitos necesarios para a execución do Plan Especial de Infraestructuras e dotacións, ampliación do Sistema Xeral de Equipamento. Ten a palabra Pablo, o concelleiro delegado de Urbanismo, Pablo Areán. Sí, bons días a todos. O 18 de novembro do 24 acordouse neste órgano plenario a tramitación do expediente de expropiación forzosa dos terrenos do Lalín Arena, co proxecto tamén de expropiación, a súa aprobación inicial. Someteuse a posteriori a exposición pública todo o traballo, publicouse o boletín oficial, prensa, notificouse a todos os afectados e douselles o plazo oportuno de presentar alegacións. Presentáronse 19 alegacións, 4 repetidas, foron debidamente respostadas polos técnicos do Concello. Das 19 alegacións, 6 foron estimadas parcial ou totalmente. Unha consistía solicitaba o interesado na retirada da valoración do arbolado que querían guardar para eles para leña, para facer leña, dúas correccións de datos de titularidade, dúas correccións da incorporación dun galpón na valoración e outra incorporación dun depósito de auga que tamén existía nunha finca. Tiveronse estas en conta e incorporáronse ao proxecto de expropiacións. As demais alegacións foron desestimadas. En total, as alegacións estimadas supoñen un incremento de 3.474,83 euros, que levan o importe total a 235.278,04 euros. Como ben saben, está financiarase con cargo a liña 1 do Plan Mais Provincia. Hoxe traemos aquí este expediente ca intención da aprobación definitiva do proxecto de expropiación forzosa coa incorporación xa das alegacións estimadas e a aprobación definitiva tamén do expediente expropiatorio coa declaración urxente de ocupación. Trátase xa da parte final de todo o proceso e a partir deste momento notificarase aos afectados a situación e citarase tamén xa para a firma das actas e o pago das fincas. Moitas grazas. Intervencións, Bloque Nacionalista Galego, ten a palabra Francisco Vilariño. Sí, bo día. Esta é a terceira vez que desde outubro, non, como dicía Pablo, ven a pleno este tema, non, tanto coa aprobación definitiva do plan especial como do expediente de expropiación dos terreos, como agora a aprobación definitiva de dito expediente de expropiación. E nós, desde logo, nas tres ocasións imos decir o mesmo, o que levamos dicindo desde que se empezou un proceso que entendemos
que se iniciou dunha forma errada e que obviamente vostedes continúan na súa máis absoluta prepotencia apostando pola vía do totalitarismo. Nos somos, e xa o dixemos clarísimamente, favorables, obviamente, o que é a construción deste equipamento deportivo, obviamente, porque é moi demandado, ademais, pola veciñanza, non? Pero queremos plantexar dúas cuestións que nos preocupan, non? A primeira, que temos moitas dúbidas, e xa o expresamos así, que se este tramitando do xeito máis prudente, e insisto na palabra prudente e correcto. Prudente porque xa en outubro o BNG expresábamos as nosas dúbidas de que bastase coa aprobación dun plan especial de infraestructuras e dotacións e que non fora necesario modificar o plan xeral como nos entendíamos. Efectivamente, os informes técnicos que vostedes presentaban dixeron que chegaban co plan especial, pero xa daquelas nos preocupaba, e así o expresamos claramente, que este asunto acabase chegando aos tribunais, non? Co que iso implica. Pois ben, o tempo non facía falta ser moi pitoniso para isto, deu-nos a razón e xa vimos como varios propietarios, facendo, obviamente, uso lexítimo dos seus dereitos, presentaron recurso contencioso administrativo contra este plan especial e o asunto, polo tanto, neste momento está no xulgado. E, claro, cando algo está no xulgado, agardemos pola defensa do interés xeral e vostedes xa teñen feito falcatruadas, entre aspas, obviamente, de mala xestión, refírome, de que nos ten saído moi caro o conxunto dos veciños e veciñas de Lalín por sentencias judiciais. Esperemos que, obviamente, non se enquiste este tema, que durante anos dure precisamente este proceso, con sentenzas, con distintos recursos judiciais que, obviamente, sexan a base para impedir que se construa este equipamento deportivo tan necesario. Bueno, e casos temos como pudo ser, estou pensando agora mesmo, pois o que pudo ser desde logo o aparcamento subterráneo, non? E a segunda reflexión, a segunda cuestión que queríamos poñer en riba da mesa é o ambiente de crispación que o goberno municipal xerou cos propietarios dos terreos desta zona onde se quere ubicar dito equipamento deportivo, non? Sempre os tachamos de prepotentes, sempre lle dixemos que era moito mellor pola defensa do interés xeral sentarse, chegar a un acordo cos propietarios e non, desde logo, ir pola vía de un mando e ordeno, e que, desde logo, estos son veciños e veciñas que teñen todos os dereitos, exactamente que lle exixen todos os deberes, tamén teñen todos os dereitos a ser tratados como tales. Nós queremos recordarlle que non son nin grandes sociedades os que teñen estes terreos, non son fondos buitres e tampouco son nin tan siquera Sareb, a que, por certo, o goberno municipal lle consinte absolutamente todo. Pero, claro, a estes veciños e veciñas, non sei por que extraña razón, vostedes o que intentan é minusvaloralos, desprezalos e, desde logo, non chegar a un acordo cando eles teñen, evidentemente, todos os seus dereitos a defender o que son as súas propiedades, os seus dereitos, e vostedes néganlle hasta esa posibilidade cando, obviamente, tiñan vontade de chegar a un acordo. E lembrarlle que estes veciños e veciñas, e vostedes coñecen de sobra, xa se lle privou de terreos mediante o mecanismo de ocupación directa, que é un auténtico despropósito neste momento, porque consiste ni máis ni menos que en terreos que pasan a titularidade municipal. Pode dar un minuto. Tuvo 5, que, obviamente, pasan a titularidade municipal a cambio dun aproveitamento urbanístico futuro, que, obviamente, vostede é coñecedor de sobra desto que lle estou dicindo, que, dada a situación actual do sector da construción, van tardar moitísimos anos en materializarse e é, desde logo, un cheque en blanco
que é incobrable nestes momentos, non? Agora, pois obviamente van a un expediente de expropiación que lle ofrecen polo menos unhos cartos, pero claro, o problema non está en que vayan recibir uns cartos, o problema está, e así rexeitaron obviamente todas as alegacións que iban nese sentido, e o que para nós é un insulto, nun precio de valoración que lle poñen de 5,13 euros metro cuadrado, frente ao que eles piden de casi 28. Home, para nós, desde logo, é casi humillar estes propietarios frente, obviamente, ao que eles teñen co estudio, obviamente, de profesionais valorado nun prezo de 27,18. E desestimaron absolutamente todas as alegacións que iban nese sentido, non? Aprobaron as de mellor calado, obviamente, que non lles tiña ningún tipo de problema, e entón, pois en que nos atopamos? Que a gran diferencia, obviamente, da valoración municipal e a proposta dos propietarios, bueno, pois vaise decidir onde se vai decidir. E única e exclusivamente pola súa actitude intransixente, que obriga novamente a veciños e a veciñas a acudir aos tribunais de xustiza e que, obviamente, un novo recurso, insisto, que un novo recurso non paralice dito equipamento deportivo. Por iso creo que están sendo moi irresponsables a todos os niveis. Turno para o PSOE. Alba, ten a palabra. Bueno, bo día a todos e a todas. Unha vez máis estamos co tema dos terreos do Lalín Arena. Vemos na documentación que se estiman parcialmente algunhas das alegacións. Menos mal que os propietarios defenderon e defenden os seus dereitos, porque se os propietarios dos terreos non fixeran nada, pois estarían a peor do que están. E, ademais, teñen todo o dereito do mundo a defender os seus bens e, como mínimo, a defender un prezo razonable por eles, porque, efectivamente, como decía Paco Vilariño, 5 euros parecenos un tanto ridículo. Como dixemos sempre, creemos que as pistas de atletismo son máis que necesarias. Vostedes levan 20 anos falando delas e a estas alturas, e despois de décadas de goberno do Partido Popular, pois ainda non chegaron. E cando cheguen, será sen consenso cos propietarios dos terreos e será tarde. Porque, bueno, lembramos que os propietarios e propietarias sí que estaban dispostos a sentarse a negociar, cousa que vostedes lle negaron desde o primeiro momento. Creemos que se pode apostar polas pistas de atletismo sen pisar os dereitos dos propietarios e propietarias das fincas, que se podería facer, non habería problema ningún. Estamos convencidos de que este tipo de actuacións se deberían levar a cabo de outro xeito e contando un pouco tamén con esa parte da veciñanza que tamén ten os seus dereitos. Como sempre, vostedes deciden pasar por riba de todo coa súa maioría absoluta e veremos co tempo en que dá isto. Veremos se non rematamos na vía xudicial, veremos acabar deste xeito, pois non nos vai custar aos veciños e veciñas de Lalín diñeiro, porque hai precedentes, efectivamente, como falaba antes Paco Vilariño, temos un exemplo recente que é o tema do parking, e, bueno, eu creo que non podemos tragar con que sigan decidindo coa súa maioría absoluta para chegar igualmente tarde, mal, a rastro e gastando no xulgado o diñeiro dos veciños e veciñas de Lalín. Moitas gracias. Turno para compromiso. Non. Pablo, ten a palabra. Sí, nada, remato. Realmente, todos sabemos como foi o proceso de negociación. Todos sabemos que se intentou negociar cos veciños, por moito que diga a señora Alba Forno ou Paco Vilariño. Intentouse negociar con eles e, cando había un preacordo, romperon estas negociacións. Cando hai unha situación de bloqueo, a lei establece unha serie de procedementos para desbloquear en aras do interese público. Non solamente utilizamos esas ferramentas que están a disposición de todo o mundo. En este caso, optouse pola opción da expropiación, que é un dos mecanismos legais admitidos ou establecidos. Optamos, ademais, señor Vilariño, polo procedimento de expropiación por taxación conxunta, que é o sistema, en este caso, o sistema máis garantista e máis seguro para o veciño, que é o que establece unha serie de plazos maiores para presentar alegacións, para que presenten a súa opinión. E así recollimos as que foi posible recoller según os informes
elaborados polos técnicos da casa, que tamén son xente que sabe facer valoracións. Non hai que ir solamente a un técnico externo, tamén os daqui saben facer valoracións e así o fan. En todo caso, a lei establece efectivamente que hai a posibilidade de ir a un tribunal de xusta e precio para estudar e alegar estas cuestións, e ese camiño queda aberto en paralelo, por suposto, como non pode ser de outro xeito. Cal é a realidade? A realidade é que estamos no final dun proceso moi longo, moi custoso, moi latoso, cheo de atrancos, pero que ademais é obrigado. E nós completamos, acabámoslo de completar, poñendo a disposición do Concello uns terrenos importantísimos para poder traballar, para conseguir unha infraestructura que vai a marcar un antes e despois no noso Concello. E iso é o que realmente importa e o que a nosa obriga pensar no futuro de todos os larinenses e traballar para conseguilo. Moitas grazas. Gracias, Pablo. Segundo turno. Sí, moi rápido. Primeiro, non é certo que non quixeran negociar. Vale, ese mantra pode funcionarlles para o pleno, pero, desde logo, en ningún momento os afectados e afectadas se sentaron a negociar. O que se negan é a que lle tomedes o pelo. Vos resulta que sodes unha auténtica inmobiliaria cos cartos de todos os veciños e veciñas, gastando millonadas en comprar inmuebles para despois de roubar, e aí non vos doen os cartos absolutamente nada, pero resulta que uns veciños, como son estes, sí que desde logo lle pasades literalmente a pisonadora por riba. A pisonadora por riba. E demóstrase a incapacidade que tedes, desde logo, de xestión e de chegar a acordos coa veciñanza. Insisto, se foran outro tipo de empresas, outro tipo de veciños, seguro que tiñades, máis que pechado o acordo e un precio, desde logo, moitísimo máis elevado e moitísimo máis perxudicial para os intereses dos veciños e veciñas de Lalín. Eu dígovos unha cousa, claro que os técnicos municipais, eu non serei quen un poña en dúbida, poden valorar, faltaría máis, pero todos estaremos de acordo que non pode haber unha diferencia dunha valoración de 5 euros, verdade, 5,13 metro cuadrado, a outra que vai a 27,18. Eu creo que é unha auténtica tomadura de pelo a valoración que este goberno lle está facendo a estes veciños e veciños e, obviamente, obligándoos, que non teñen outra saída, pois ir ao xulgado, non? E, claro, e o futuro de Lalín, efectivamente, o futuro de Lalín se construe con cuestións de interese xeral, pero tamén é a vosa obrigación e é de interese xeral non pasar por riba de veciños e veciñas de Lalín que teñen os seus dereitos legítimos, que, insisto, xa sufriron, como dixen na primeira intervención, unha onde lle quitache desde logo as propiedades dun xeito que, ademais, sabedes que é totalmente carente de ético, porque é, desde logo, neste momento, algo que non ten absolutamente ningún valor, a actuación que fixéchedes para quitarlles as propiedades e que, polo tanto, hai moitas formas, teredes mecanismos legais, pero éticos, desde logo, carecedes deles neste caso. Turno para o PSOE. Bueno, eu creo que os veciños e veciñas, ou así non lo trasladaron a nós en numerosas ocasións, sí que pretendían negociar. Que non quería negociar era o Partido Popular. Ninguén dixo que acudir a un procedimento de expropiación non sexa lexítimo. Claro que sí, outra cousa é o contido dese procedimento. E o que decimos é que non se chegou a un consenso con estes veciños e veciñas propietarios e que tiraron pola vía fácil utilizando, unha vez máis, a súa maioría absoluta en vez de sentarse con estas persoas e intentar chegar a un acordo. De logo, neste caso, negociar non souberon. E repito, nós o que non queremos e nós onde temos as dúbidas é que isto acabe no xulgado e que os veciños e veciñas de Lalín paguemos o pato da súa mala xestión neste eido. Ben, pois, obviamente eu non contaba a dicir nada, pero sí que vou a dicir algo sobre este particular.
Home, se marchades os dous. Non, vai. Agora espero. Vai. Os dous que falastes, marchades. Ben, eu entendo que cando un está na oposición ten que facer oposición, pero non se debía facer oposición a calquer precio. Porque, ademais, vostedes deberían saber, e a min constame que o saben, como foi todo este proceso. E a min constame que, ademais, saben perfectamente que a vontade negociadora nosa sempre estuvo ao primeiro encima da mesa. Outra cousa é que chegou un momento onde, se non chegas a un acordo, non queda máis que este requisito, senón non se fai a infraestructura. Iso é a verdade absoluta. Por lo tanto, que se queira poñer aquí o Bloque Nacionalista Galego, o señor Vilariño, como o paladín da defensa dos intereses que pisamos desde o goberno, home, polo menos o señor Vilariño, Alba, chámanos goberno. Usted chámanos Partido Popular. O Partido Popular non expropia, Alba. O Partido Popular non expropia, non é quen. Expropia o goberno municipal de Lalín. O goberno municipal de Lalín está sustentado por un partido ou por outro, pero quen expropia é o goberno. Os partidos non teñen potestade. O que pasa é que vostedes no ánimo, ese ánimo sanchista, desde que Sánchez capitalizou o vosso partido, é que escarallastes absolutamente todo o que tiñamos desde vos. Todo o que tiña desde vos escarallástelo. Porque agora non sodes socialistas, sodes sanchistas. E ese é un problema, porque non ves, lévache o subconsciente hasta dicir o Partido Popular quere expropiar. Oiga, o Partido Popular non expropia. Expropia o goberno de Lalín. Expropia o goberno de Lalín. É porque expropia? Bueno, expropia porque non quedou outro remedio. Cando empezamos a negociar, empezouse a negociar e había un encontro, digamos, cordial dentro do posible e, según o técnico municipal, que ademais non é sospeitoso, había como un principio de acordo e íbamos facer esa infraestructura sin ter que expropiar. Pero, de repente, cambiaron as tornas e o que se había falado con eles, pois non lle valeu. Están no seu dereito. Están no seu dereito. Pero, claro, a nós non nos queda máis remedio que o encartala e non facer o que queremos facer aí, que é unha opción, ou se queremos facer esa infraestructura, non queda máis remedio que expropiar. Claro que preferimos non expropiar. Oiga, que votamos 2 anos ou 3 negociando, non votamos 15 días, votamos 2 anos ou 3. Por lo tanto, despois non se chegou a un acordo porque, por unha sencilla razón, porque querían máis cartos. E o técnico municipal dixo que o valor de mercado que non era superior a eso. Punto. Entón, vostedes deberían saber, e ao señor Vilariño parece mentira que utiliza demagoxia como está utilizando, o sea, aquí según nos pete, o sea, eu podo agarrar e expropiar como me dé a gana e ao precio que me dé a gana. Non é certo. Non é certo. O suelo rústico ten un valor e o suelo urbano ten outro valor. E o suelo rústico ten o valor que ten. E, por lo tanto, ti podes pagar, ti para expropiar, ou para chegar a un acordo cos veciños, tens que ter un informe técnico que sosteña ese precio que lle pos para pagar. Que ocurre? Que cando o precio está moi cerquiña, se cadra o mellor tamén hasta poder falar co técnico e intentar decir, oiga, mire, é que expropiar é un rollo para o Concello, creo que sería máis factible chegar a un acordo. E ao mellor, pódese chegar ao mellor un acordo. Esa é a verdade absoluta. Ora, cando o prezo que che piden é máis do doble do que ti podes dar, non hai nada que facer. Que foi o que pasou? Foi o que pasou. Entón, que ocurre? Claro, pódese pagar uns céntimos máis. Home, eu creo que ao mellor aí, falando entre as partes, se a diferencia fora mínima, que podíamos chegar. Pero que a diferencia non era mínima. Era máis do doble do que podíamos pagar. Entón, claro, o noso técnico, Javier Bugallo, dixo, mira, eu sinto, pero non fago un informe dicindo porque ese suelo é rústico. O que hai por diante é urbano, pero o que hai por detrás que estamos propiando é rústico. Entón, o valor que ten é o valor que ten. Ademais, hai un tribunal de justa e precio, o que, obviamente, terá que pronunciarse, e xa nos dará ou quitará a razón. Oye, que o tribunal de justa e precio di que hai que pagar máis, pagámolo. Que o tribunal de precio di que está ben, pois está ben.
Pero é que agora, unha vez que nos puxamos un precio, vaise pronunciar o Tribunal de Xusticia e Precio e se dirá o que ten que dicir. E ven Alba dicindo, é que ese é máis gravoso, pode ser máis gravoso para as arcas municipales. Home, é que é increíble que poida decir esa afirmación. Claro que pode ser máis gravoso ou menos, non se sabe, pero en todo caso, oiga, mire, eu non sei se vostedes, notase que vostede nunca tuvo ninguna responsabilidade de goberno e, polo tanto, non ten moita idea de como funciona isto. Mire, eu digo a todos ustedes que a expropiación que fixo o lixo na época de Franco, do mercado, da feira, paguei no eu sendo alcalde. Fíxese ben. Houve, por no medio, o mandato de Pepe Cuiña. Bueno, pois, o que expropiou o lixo para facer o campo da feira novo, pois pagouse nos anos 90. Claro, agora terá que pronunciarse o Tribunal de Xusticia e Precio. Contra o Tribunal de Xusticia e Precio podemos estar de acordo ou non, tanto os veciños como a nós. Se estamos de acordo, non hai ningún problema. Se non estamos de acordo, vamos ao contencioso. E o contencioso dura o que dure. Dura o que dura. Pero o que non é normal é que vostedes digan, entón, claro, a ver, nós dicimos que eso, porque o único problema que houve é o tema de precio, non houve outro problema, non houve absolutamente ningún outro problema. O tema de precio. Se pudermos pagar o que les pedían, xa non había que expropiar. Pero iso é imposible. Entón, chegou un momento onde nós tivemos que tomar a determinación como goberno, non como Partido Popular, Alba, como goberno. Tomamos a determinación seguinte. Queremos facer infraestructura? Sí ou non? Sí queremos facer. Pois para facela, ou non chegar a un acordo, non nos queda máis remedio que expropiar. E foi polo que fixemos eso. Pero desde unha responsabilidade total e desde logo tendo a conciencia moi tranquila de que intentamos chegar a un acordo. Pero para chegar a un acordo, con eles, o que nos pedían era innegociable. Porque, claro, o Concello podía pagar o que podía pagar. Céntimo arriba e céntimo abaixo, vale, pois moi ben, podese fazer un esforzo, sí, pero dentro dun orden, pero non é posible facer un acordo sin un informe técnico polo medio. Por lo tanto, ese é o que desconocen vostedes. Por lo tanto, o que lles digo é que hai unha forma de traballar en política e a non facer as cousas. Entón non tes conflito con ninguén, pero cando queres facer as cousas sempre entres en conflito. Ahora mesmo acabase de expropiar a cuarta fase de la Lin 2000. Non creo que moitos estén de acordo, porque aquel terreo, pois, no seu momento, había outra lei distinta e foi pagado a uns precios moito máis elevados do que agora pagou Xastur. Bueno, claro que se poden facer de outra maneira, pero entón, se non chegas a un acordo co que eles queren cobrar e que ti a administración non lle podes pagar, pois non habría a cuarta fase do Lin 2000. Non habría, porque chegar a un acordo cos propietarios nos precios que podían pretender é imposible, aparte de ilegal. Entón, ao final, Xastur para fazer a cuarta fase non lle quedou máis remedio que expropiar. E nós para facer o que queremos fazer aí, esa área deportiva debaixo da Lin Arena, non nos queda máis remedio que expropiar. Aínda que preferíamos non expropiar. Pero é que non nos queda máis remedio. Porque senón non a faríamos. Tamén dicirlle a Alba e a máis a Paco que eu entendo que vostedes queiran, digamos, aproveitar a coyuntura de que cando un goberno expropia, os que non están de acordo sempre quedan algo molestos. E vostedes que queiran capitalizar políticamente eso, pareceme ben. Teñen todo o dereito do mundo, pero, polo menos nas afirmacións, podían ser un pouco máis responsables. Porque para facer unha tortilla hai que antes romper os ovos. E vostedes, ao mellor, igual Paco Vilariño inventou a tortilla de huevos sin huevos. Ao mellor sí. Nós non. Os huevos teñen unha casca, hai que rompela, senón non dar feito, non nos dar batido. Non nos dar batido. Entón, ao final xa veredes cando algún día, ao mellor, pois, non estamos aquí os que estamos, pero onde estemos, se Dios quere, se non morremos, pois, cando se vexa feito o que se vai fazer ali, ao mellor cambiades de opinión. Porque a min, dádeme unha solución. Eu estou disposto a negociar polas boas e anulamos a expropiación, pero eu quero os terreos. É que entren no precio que di o técnico municipal.
porque eu non podo poñer un precio político, eu non podo agarrar... Mire, cando se expropia moitas veces que non queda máis remedio que expropiar, eu estaría disposto a negociar e pagar o doble. E sería, desde o punto de vista político, sería unha boa negociación, pagando o doble. Pero é que non podes. Mire, o que Bugallo dixo que podía firmar por eso, eu, se fora posible políticamente, eu estaría disposto a pagar o doble ou o triple, porque o tempo que perdín desde aquelas vale máis que eses cartos, que che parece? Pero a lei é a que é. O tempo que perdemos, daquela, imagínate, daquelas que se pagaba a 5 ou non sei que, ou 6, canto era. Imagínate, que houbera que pagar o triple. Se fora posible legalmente, eu faría. Eu faría. Bueno, Paco, ti sabes perfectamente como funciona a administración, que non eres un neófito nesta materia. Por lo tanto, hai un técnico municipal que dice que non é posible o que les piden nin de broma. Nin de broma. Por lo tanto, non perdamos o tempo, porque eu gustaríame facelo polas boas. Por certo, cando teñamos que expropiar outra cousa, vou facer unha comisión donde vou meter a Alba e a Paco, un presidente e outro vicepresidente desa comisión, e negociades vos cos paisanos. Eu, como Concello, firmo o que vos poñades, pero legalmente, encima da mesa, legalmente. E vos colledes un técnico como firme que iso vale, en vez de 100, que vale 200, e buscádelo, a ver onde o hai, a ver quen se molla, a ver quen hai. Vale. Ben. Quedará grabado. Sí, claro. Non, eu cando teña que expropiar calquer cousa ao Concello, eu collo e fago unha comisión, Alba e Paco Vilariño, e negocian eles con eles, e chegan a un acordo e paganlle sin un informe do técnico municipal, a ver se pode facer. E se pode facer, ben. Bueno, e dareivos para iso un plazo de 3 meses, ou poñámoslle 6, e se non, teño que vos quitar da comisión. Pero precisamente, eu dou vos 3 meses, xa que vos dades chegado a acordos, pero acordos legales. 3 meses, e no do polígono levades 20 anos, as diferencias en prazos son de carácter. No, pero 3 meses para chegar a un acordo antes de empezar a expropiación. Levamos por como que expropiar que non quedou máis remedio. Sí, pero despois para facer algunhas outras cousas tardaxen moito máis. Vamos votar. Votamos o punto este. Chamo a Alberto. Alberto. Andas aos pértigos, Alberto. Estamos co punto 4. Será mellor porque non se votou nos outros. Teñe outra vez, a ver. Doulle aquí. Vamos a ter que votar aquí en mano alzada. A ver, voulle dar a detener votación. A ver se vai agora, veña, votamos. Pois aquí a mí non me marcaba no meu monitor. Ben, leste aí, secretario. A ver, espera un momento. Espera, déxame poñer unha segunda votación. Non ha emitido el 5, falta el 5. Espera. Vamos a ver. Segunda votación. Poñemoslle aquí segunda votación. E agora votamos. A ver, votamos outra vez, por favor. Están todos votados, ou? Mira, aquí puxo aquí unhas gotas de auga, aquí. Claro, algo falta, porque ten que faltar. Falta un. Do PSOE, falta outro do PSOE, que só hai un emitido. Mari, vos votar.
No, pero faltan dous logo. Está Alba, xa está, falta Alba tamén. Xa está Alba. Ben, entón queda a votación da seguinte maneira. Votos a favor, o Partido Popular e Compromiso. Abstencións, o PSOE e o Bloque. Ben. Viz. A ver, o que me decoloroume aquí. Alberto. Venga, vale. Van a ver se dá ido. Bueno, vimos co punto 5. O punto 5 é expediente de modificación de crédito número 1P. A ver se va isto. O punto 5, podemos pasar a votalo? Votamos o punto 5. Viz, isto se non vai haber que votar a mão alzada, é secretario. Non, este é outro punto, xa é o punto 5, pero é que non vai. É que non está mandando tal. Se votaron todos e damos a deter votación, creo que vai mostrar. Dalle a deter votación. Perdullo, eu fago o que ti digas, pero non vai. Ahora pon guardando votación, tarda moitísimo, ahora puso por a volver a panel. Moi ben, e agora? Doulle a votar outra vez ou como? Ou doulle a segunda votación? Vota a mão alzada mentres Ahora vai, dalle agora. A min agora marcoume. Agora marcou, sí. A modificación de crédito. Noelia. Pavila. Falta Mario, Alba e Rafa. Ponme aquí. Unanimidade, entón. Vale. 21 votos emitidos, apróbase por unanimidade. E punto 6, relación de facturas, recoñecemento de sociedade de crédito. Votámoslo tamén? Votamos entón. Parece que agora que vai. Falta o teu, Rafa. Rafa non está. Ben, entón, votos emitidos 20, a favor 12, e non 3 do PSOE, e abstencións Compromiso e Bloque. Imos co punto 7. Moción do Grupo Municipal Popular sobre a prórroga de destino de superávit do orzamentario do ano 2024. Ten a palabra a Tenente Alcalde e Concelleira de Facenda. Bos días a todos e a todas. Bueno, consideramos que o contido desta moción é moi importante, por iso a trouxemos, e xa que estamos nun momento crucial para os concellos, que demostramos ser os piares fundamentais na prestación dos servicios públicos esenciais e na mellora de calidade na vida dos nosos cidadáns. A legislación marcada no artigo 32 da Lei Orgánica. Non teño. É que saltou. A ver, dalle agora. Sí. Terei que iniciar un continuo donde continuamos, verdad, para ser máis. Bueno, pois o que estaba dicindo, que a legislación marcada no artigo 32 da Lei Orgánica 2/2019 de Estabilidade Orzamentaria e Sustentabilidade Financiera establece que o superávit debe destinarse á redución da débeda neta e á disposición adicional sexta da Lei Orgánica de Estabilidade Orzamentaria e Sostenibilidade Financiera permite ás corporacións locais con excedente destinalo a investimentos financieiramente sostibles, sempre que cumpran determinados requisitos. Esa é a situación da legislación a día de hoxe. Sen embargo, ca pandemia provocouse a suspensión das normas fiscais en 2020 e 2021, prorrogándoas ata 2023.
E no ano 2024 reactiváronse as normas fiscais e moitas entidades locais presentarán superávit nas súas contas cando a finais deste mes se presenten as liquidacións. Sin embargo, a prórroga dos orzamentos xerais do Estado de 2023 e a falta de definición dos obxectivos de estabilidade financeira e sustentabilidade para 2025 crean unha situación de incerteza para as entidades locais, que nos atopamos nun limbo que non somos quen de acabar de aclarar nin a que disposición atender. Consideramos que é moi imprescindible e urxente que o Goberno do Estado do Partido Socialista defina e aclare estas incógnitas para que as corporacións locais poidan destinar o seu superávit a investimentos sostibles no presente exercicio orzamentario ou, pola conta, só se poida destinar á redución de débeda. Máxime cando estamos, como é o noso caso, ás portas de iniciar un novo período de fondos europeos cos fondos EDIL e que van a implicar un importante desembolso de fondos propios, o que vai a provocar unha desestabilización nas contas. Incluso diría que coas regras de xogo iniciais que indicaba ao principio da intervención sería moi complicados de executar. Os beneficios de extensión serían moitos. Sería a mellora dos servizos públicos, xa que nos permitirá ás entidades locais realizar investimentos que melloren os servizos públicos e, polo tanto, a calidade de vida dos nosos cidadáns. E contribuiría tamén á estabilidade económica e financeira das entidades locais, permitíndonos planificar e executar proxectos a longo plazo. En concreto, e no noso caso, os investimentos como os que poderían acometerse co LALIN próximo, que é como vamos a identificar a nosa EDIL en caso de que sexa concedida. De non aprobarse a prórroga, as corporacións locais estamos obrigadas a destinar os seus aforros exclusivamente á reducción da débeda, segundo o artigo 32 da Lei Orgánica de Estabilidade Orzamentaria e Sostenibilidade Financeira. En conclusión, con esta moción queremos instar ao Goberno a aprobar de xeito inmediato e urxente a prórroga da disposición adicional sexta da Lei Orgánica de Estabilidade Orzamentaria e Sostenibilidade Financeira e que permita destinar o excedente a investimentos financeiramente sostible. Pedímoslle a toda a corporación o apoio para que co seu voto se respalde a iniciativa na liña en que vostedes solicitaban cando estaban gobernando. Moitas gracias, Paz. Turno para o Bloque Nacionalista Galego. Sí. Adriana, ten a palabra. Vai por diante que imos votar a favor, porque o problema desta lei orgánica é o que xa se dixo, que cando hai superávit, entre outras cousas, hai que destinalo a cubrir o endebedamento, a baixar o endebedamento neto, e cando se impoñen este tipo de medidas tan restrictivas, non se impoñen pensando, eu creo, nas maiorías sociais, evidentemente. Entón, o que debería é, cando hai un superávit, segundo o que eu penso, é repercutir directamente no Concello, na corporación local, que o acadou. Entón, en todo caso, respecto da moción, eu creo que se debera instar ao Goberno a que reforme esa normativa vixente, en concreto no artigo 32.1, para que ese superávit se poida, como xa se dixo, destinar a servizos públicos locais, sen necesidade de limitar ese destino. Pero hai algo que non é responsabilidade, evidentemente, do Goberno estatal, que é a xestión dos orzamentos e a xestión desta débeda que temos en LALIN, que, é evidente que nos está facendo de forma moi responsable. Eu creo que o que deberíamos facer é tratar de non meternos hasta a rodilla na lama da débeda, como se está facendo, sobre todo para levar a cabo ter obxectivos moi lonxe de mellorar os servizos sociais, que era o que se estaba falando anteriormente, que é destinalo a proxectos grandilocuentes que ao final a veciñanza nin lle van nin lle veñen, e non creo eu que endebedarse así nese tipo de obxectivos teña ningún sentido. De todas as maneiras, xa digo que imos votar a favor, nada máis. Moitas gracias. Turno para Xoe. Alba, ten a palabra.
Bueno, o Partido Popular, o Goberno de Lalín, o Partido Popular, neste caso o Partido Popular, tráenos, como sempre, unha moción contra o Goberno Central. A súa obsesión co Partido Socialista, co Goberno Central, eu creo que a estas alturas xa está rozando o patolóxico. Hoxe ocorreuselle trela sobre o uso do superávit municipal, tampouco é novidade ninguna. Neste caso non se trata nunha proposta traballada polos seus concelleiros, senón nunha moción de partido que xa se presentou en outros concellos, que podemos entendelo e eu podo entender que traen aquí mocións de partido, igual que en algunha ocasión pois o temos feito nós. Outra cousa é compartir que veñan con isto en cada pleno, non? Tamén é bastante lamentable, hai que dicilo, que con asesores ben pagados, concelleiros con dedicacións, etc., o único que fagan en todo un mes de traballo plenario sexa replicar o que lle mandan dende Madrid unha e outra vez. As nosas mocións podenlle gustar máis ou menos, podenlle parecer mellores ou peores, pero traballámolas pensando en iniciativas concretas e positivas para a LIN. Non nos importa, a verdade, que ridiculicen ideas innovadoras como, pois, por exemplo, o mollido cocido, porque, bueno, tivo moi boa acollida tanto na prensa e nos medios como entre os veciños e veciñas que son a quen nos debemos, non? E, ademais, pois, canto máis falan do emoji, pois, máis impacto lle dan. E, dende logo, ese emoji tivo moita máis repercusión positiva para os lalinenses que todo o enlame constante que están facendo contra nós e contra o Goberno Central, porque vostedes ao que dedican os seus máximos esforzos é a criticar ao Partido Socialista, a nós, a Pedro Sánchez, sexa cal sexa o motivo. Está claro que para o PP o pleno do Concello de Lalín só serve para atacar o Goberno de España. Dalle exactamente igual se as súas propostas teñen un impacto real na veciñanza ou non. Se dedicaran o mesmo esforzo a xestionar e a atender os problemas dos veciños, pois mellor nos iría a todos, seguro. Neste caso en concreto, entendemos a preocupación das entidades locais con respecto ao uso do superávit. Sabemos que permitir aos concellos investir eses recursos vai a ser positivo para a veciñanza e para sacar adiante proxectos. Por iso, dende logo, non imos votar en contra. Estamos de acordo co fondo da cuestión, pero tamén é verdade que estamos cansos de caer na trampa do Partido Popular e de soportar, aínda por riba, aprobar o seu cinismo político. Porque os mesmos que agora lle exixen flexibilidade para o gasto dos concellos foron os que puxeron a Lei Montoro. Foron os que puxeron esa norma que estrangulou e que asfixiou, e estes son palabras cualificativos que o alcalde ten feito en numerosas ocasións, as administracións locais, e que lle impediron utilizar o seu propio superávit durante anos. Cando gobernaban, deixaban os concellos sen capacidade de investimento. Pero agora, que están na oposición, pois, bueno, fanse os defensores da autonomía local. Se realmente queren que España avance, eu creo que o que teñen que facer é demostrar sentido de Estado e non poñer pedras no camiño. E tranquilos, eu creo que a estas alturas queda goberno para rato, teñen que asumir igual que nós asumimos que vostedes son goberno moito que nos pesa. Moitas gracias, Alba. Turno para Teresa Varela. Bueno, bos días a todos e a todas. Eu vou empezar esta intervención dicindo que eu sempre digo que hai que ser coherentes e nós sempre aplicamos no xeito de facer política desde a oposición e de goberno. Paz pediu xa coherencia e agora vou vos reflitir que vostedes non a teñen. Xa só empezando polo incumplimento do PMP, que o Concello incumple PMP en 20 días, resulta que nós incumpliamos nunha ocasión, non recordo, en 6 en 8, e rasgaronse as vestiduras e pediron falar nunha dación de contas. Entón, empezamos ca primeira incoherencia. As regras fiscais nós sufrímolas, como as están a sufrir agora vostedes. De feito, por culpa desta interpretación do superávit e dos remanentes, vímonos abocados a un PEF por un fallo técnico. Técnica que baixou conmigo a explicarllo o que era o seu local naquel momento de oposición e só lles pido que miren o que nos dixeron naquel pleno o goberno. Entonces, estamos de acordo no que é a base, estamos de acordo en que ese decreto se ten que sacar para que as entidades locales, pois, de alguna maneira palían a Lei Montoro, que os puxo o seu goberno, pero, ao mellor, xa que somos afortunados en que o noso alcalde sea senador, teríanos que contar aquí porque o Senado frenou esta proposta de Real Decreto e non está este Real Decreto aprobado. Entón, ao mellor, aí tamén teríamos algo.
Non temos a liquidación do 2024, co cal non imos saber se o remanente é positivo ou negativo. Vostedes supoño que xa terá un avance, nós desde a bancada da oposición non a temos. No 2023 houve un remanente negativo, que se o corsé económico estuvera en vigor non o poderían ter. E beneficiáronse de que non, bueno, nin siquiera se souperon beneficiar ben dese corsé, porque tuveron remanente, tuveron superávit, e deixárono aí sin gastar por mala xestión e mala praxis, e nin siquiera amortizaron deuda para que os lalinenses non pagáramos xurros. Entonces, agora que as teñen en vigor, pois están rasgándose as vestiduras e indo de vítimas, cousa que non lle compra ninguén. E iso falolle cando tuveran un remanente de 7 millóns de euros. Despois, xa que se lle vai condonar a deuda, que non imos entrar nese debate, a Xunta vai ter eses cartos a maiores. Entonces, aproveiten, e xa que ustedes introducen o debate no terceiro parágrafo da súa moción da financiación autonómica e local, aproveiten para que aí a Xunta se faga cargo das competencias impropias. Podemos falar de conservatorio, podemos falar de SAF, podemos falar de colexios, tanto a limpeza, mantenimento e conserxe. Entonces, aproveiten o que nos beneficia, porque aquí, os que estamos sentados nesta bancada, queremos o millor para a Lalín e para as entidades locales, que é na plaza que nos toca bailar. Entonces, da mesma maneira que nos votamos a favor desta... Na mesma maneira que nos votamos a favor desta moción para que sí que se poida destinar o superávit o remanente, é dicir, que o superávit non teña que ir íntegramente en amortizar deuda, pois tamén sean coherentes e aproveiten esa coyuntura de negociación da financiación autonómica para que se fagan cargo dunha vez por todas desas competencias impropias. Moitísimas gracias. Gracias, Teresa. Turno para o Bloque Nacionalista Galego. Turno para Ariana. No. Bueno, perdón. Paz. Turno para Paz, perdón. Turno para Paz. Ten a palabra, Paz. Bueno, pois nós insistimos, consideramos os matices que fan, é verdad que é moi distinto gobernar ou estar na oposición, evidentemente leva o coñecemento do que estás facendo día a día, pois evidentemente nunha posición ou outra pois difiere. De todas formas, bueno, pois agradezco a boa vontade que mostran apoiar esta moción que presentamos, porque nós insistimos que consideramos que é necesario, ante os retos que nos está poñendo tanto o Goberno do Estado como o Goberno de Europa, prorrogar esta disposición e que se nos permita utilizar os remanentes investimentos e non só para a amortización da deuda. A realidade que vive o Partido Socialista, pois, bueno, é moi de terlle en consideración que, bueno, que sean, nós tamén o somos, discípulos do noso partido, compartimos tamén o que nos indican, pero, bueno, que poñan esa venda tan gorda e que non lles permita ver o que está facendo Palalín ou que acatar o que o seu goberno está facendo en Madrid que impida o desenrolo do seu pobo, pois, bueno, creo que hai bastante diferencia. E, bueno, nós o día 19 de marzo temos xa marcado para facer o cierre contable. A partir de aí, pois, bueno, pois xa lles daremos os datos, que, bueno, xa lle podo anticipar que se presumen que van a ser bastante bons, pero a partir de aí, pois, lles diremos con exactitud a céntimo. E, desde logo, se ustedes saben a fonte onde hai que ir a buscar os cartos, pois díganosla, porque alá vamos correndo, que é o que se necesita para seguir traballando. Os nosos técnicos, ademais, sinalan que a necesidade de reformar as reglas fiscais porque as actuales son ineficaces, consideran así os técnicos, e non consideran que as necesidades específicas das administracións locais o permitan continuar o seu día a día se isto non hai esta modificación normativa. Polo tanto, para poder levar a cabo os desafíos que nos enfrontamos os gobernos locales, pois é necesario, senón é totalmente imposible cumplir o que a nosa veciñanza nos demanda e nos exige día a día. En todo caso, esta prórroga vese como unha solución a curto prazo, pero a reforma a longo prazo das reglas fiscais é esenciais, e sin esta modificación
pois sería totalmente inviable. Moitas gracias, Paz. Ben, a mí xa moístes falar máis veces do tema dos remanentes. Por lo tanto, non é ninguna novedade. Non é ninguna novedade. E Alba, a ver, eu non... Xa dixen que os tres concelleiros que estades aquí do PSOE mercedes todo o meu respeto, como personalmente, pero como tedes que depender do que vos digan alá arriba, ese é o problema do vosso partido. O problema do vosso partido é que o Partido Socialista, que era un bo partido, tuvo unha mutación xenética criminal. E entón pasou a ser Partido Sanchista, Partido Socialista Sanchista. Entón, a ver, é unha variante do PSOE. É unha variante do PSOE. Que vos tedes que fazer caso? Eu calo. Tedes todo o direito do mundo a facerlle caso. Tamén eu teño que facer caso aos nosos. É normal, cada partido, estes partidos están aí e son os que marcan a pauta, non? Moitas veces é algunha cousa houbera feito razonablemente distinta do que predicou o meu partido, non teña ninguna dúbida, pero hai que, se estar nunha formación, hai que estar par duras e par maduras. E, polo tanto, eu entendo, pero fagan o que poidan. É dicir, aquel partido de Susana Díaz, eu voto de menos. Eu voto de menos aquel partido de Felipe González, que agora xa parece que está na oposición. Hasta o propio Felipe González, que foi o paridor maior do reino do PSOE de España, hasta parece que está na oposición do PSOE. O sea, eu xa non sei que pensar. En todo caso, bueno, en todo caso, eu que lles digo é que, a ver, xa mo oíron máis dunha vez. Aos ayuntamientos, a administración local, ninguneóusenos sempre, en toda a democracia, sempre. Os municipalistas, algún defecto debemos ter, as nosas asociacións, non fixemos a forza que tiñamos que facer para que se nos respetase de outra maneira. Porque somos a última carta da baralla. A nós tratáronnos sempre dunha maneira, eu entendo que pouco respetuosa. Si as comunidades autónomas, sempre se está falando da administración, sempre está falando financiación autonómica e a financiación local. Cal é o que máis aguanta os veciños? A administración local. Cal é a administración que está máis cerca dos ciudadanos? A administración local. Cal é a administración que non recibe un can máis do que lle toca en toda a democracia? A administración local. Sempre todo para o Estado ou para as autonomías. Para o Estado ou para as autonomías. Nós nunca pintamos. E aínda por riba, para acabar de facer o conto, aínda resulta que nos meten competencias impropias, que nos din que non van costar nada como a lei da dependencia, que iban financiar o 50% as autonomías e o Estado, e estamos financiando nós o 50%. Iso é o que é unha falta de respeto total cara aos concellos, non cara ao Concello de Lalín, cara aos concellos todos. Cando houve a crisis, e aí xustifico a Montoro na parte que sabedes que íbamos, aínda que non nos recoñezades, íbamos camiño do precipicio. É dicir, estábamos ao borde do precipicio por rescate. Estábamos ao borde de... Bueno, non faltou nada por rescate. Entón, daquelas puxanos unhas medidas leoninas. Que lle reprocheu aí a Montoro, que era do meu partido? Que se puxeron pa nós solos, non pas autonomías e pa o Estado. Aí é onde sufrimos unha nova discriminación. Pero resulta que naquele momento había unha xustificación, máis ou menos, de que o Estado tiña que conter gasto, porque senón se contiña ese gasto, resulta que íbamos a que nos rescatasen. E queríamos evitar o rescate por todos os medios. Pero, ao final, non houve que rescatalos, pero aquel tempo pasou. E logo despois o PSOE, que criticaba as medidas de Montoro, cando chega ao goberno e dese conta que dentro de pouco fai tanto tempo que goberna o señor Sánchez como o señor Rajoy, dentro de moi pouco. É dicir, desde que goberna o PSOE, que xa van alá uns cuantos anos, non cambiou para nada a norma porque non lle convén. Porque prefirelle votar a Grupo Partido Popular, pero que o Partido Popular era unha coyuntura distinta. O Partido Popular tiña que salvar o país de non ir ao rescate. Pero despois de que pasou eso, había que haber volto a simplificar as normas, máis que simplificalas, a suavizalas. Así que, mire, as normas estas que se puxo para a administración local son inmorales.
estas normas que puxo no seu momento, nun momento de moita crisis, o Partido Popular, cando chega o goberno do PSOE, non a suaviza nada e continúa con elas. Pois agora as contas son distintas. Hai cartos para as comunidades autónomas, hai cartos para condonar a todas as comunidades autónomas e non hai cartos para nós. Non hai un can para nós, siquiera. Ese é o que é injusto. Por lo tanto, ese defeuto non é un defeuto de la LIN, obviamente, é un problema de toda a administración local e a ver como damos arreglado. Pero eu creo que xa nos vai tocando e habría que abogar por un pacto local de carácter nacional. Porque, senón, quedaremos unha vez máis na porta de fora. E iso é o que non é de recibo. Porque somos unha administración tan importante como a autonómica, polo menos. E non se nos dá ese trato. Por lo tanto, eu pido que, neste caso, como mínimo, os cartos que son nosos, porque son remanentes nosos, que nos deixen a nós, que non nos queiran tutelar. Porque o problema desta norma veu porque alguén pensou no Ministerio que os alcaldes queríannos poñer como unha figura decorativa. Os gobernos municipales queríannos poñer como figura decorativa. Que fixeron? Darlle un poder omnímodo aos interventores e aos secretarios menos, pero sobre todo aos interventores, para que controlasen os alcaldes e que estuveran atados de pés e maus. Esa é a verdade absoluta. E o PSOE está encantado con esa fórmula que nós temos atados de pés e maus. Home, mira se estamos atados, que nin siquiera protestamos. Nin siquiera protestamos. Hai algunha movida a nivel de ayuntamientos de España ou de Galicia ou de que sitio? Movida importante? Ninguna. Aquí, cantos máis pau levamos, mellor, home, aquí. Eu estado, digo, bueno, os ayuntamentos non se queixan, vamoslle zurrar, que é onde teñen onde levalas. E iso é o que é realmente unha desgracia, porque somos a administración que máis calidade de vida lle podemos ofertar ao cidadán. Así que, como mínimo, os cartos que son nosos, que non os deixen executar dunha maneira ou doutra. É que cando regulen, que regulen algo para eles, que regulen algo para eles que despois ben se ve que cando regulan para eles ali nos ministerios, bueno, xa vedes como é. Xa vedes o que está ocurrindo. Pódese contratar dunha maneira que lles peta a eles, agora estáse sabendo de algunhas cousas que nos criticaban a nós. Porque eu acórdome que cando foi a moción de censura eu estaba no Senado. Vivín en primeira persoa. E eu acórdome que o adaliz desa moción de censura, obviamente foi Sánchez, pero quen era, digamos, o buque, quen era o falador, era o señor Ábalos. Ele era o que dicía que un partido que facía o Partido Popular que non tiña dereito a gobernar. Bueno, pois, imaginádevos o que fixo el ou o que está facendo. De momento ainda non se sabe a onde chegará. Entón, quero dicir que, a ver, como mínimo, os concellos que nos deixen respirar. É o que pedimos, que nos deixen respirar. Xa tiñan que darnos máis cartos, porque estamos no 13,8% máis ou menos da tarta nacional. De todo o que se reparte en España, os concellos non chegamos nin ao 12, bueno, eso, o 13 e pico. Vamos votar a favor, pero se sigue falando, imos votar en contra. Bueno, vale. Ben. Eu quero un segundo, só. Sí. É que lle gusta moito falar dos domingos. No, de ti non. Eu falo do sanchismo, de ti non. Vale, pero mire unha cousa, antes vostede puxo o berro no ceo porque eu me referín ao Partido Popular en vez do goberno de Lalín, pero é que leva media hora falando non do goberno central, ni siquiera do PSOE, senón de Sánchez e de sanchismo. Eu creo que este tema... Falo do sanchismo, De Sánchez e de sanchismo, pois é o goberno central igual que é o goberno de Lalín. Pero non, pero é que ti dixeches o Partido Popular é propio, o Partido Popular non é propio, pero que o goberno está sustentado polo Partido Popular, pero é propio o goberno. Eu corrixeche aquí quen vai a modificar o que están pedindo aquí é o goberno, non é nin sanchismo, nin Pedro Sánchez, Perdóname, é o Parlamento, e o Parlamento aí hai moitos que contentar. Aí está o PNV, está Junts, está... Pero é que por esa regla de tres aquí somos o pleno, os que temos que levar adiante unha cousa ou outra, os que temos que expropiar ou non expropiar. Entonces, eso por un lado. Por outro lado, non sei se me escoitaron ou non, pero eu dixen que non imos votar en contra, que está dicindo que temos que chamar a Madrid para que nos digan o que temos que votar e que temos que defender o indefendible. Non imos votar en contra, é máis. Non me refería a este caso. Imos votar a favor. E despois, eu alegro-me de que teña respeto polos tres que estamos sentados nesta bancada, pero é que a ver se o demostran na prensa, porque é que día tras día, hoxe ou onte nos chamaba ridículos, outro día chaman, é que nos chaman de todo. Entón, se iso é ter
ternos respeto e cariño o que será o contrario. Eu non lle chamaba ridículo, nunca lle chamei a ningún concelleiro ridículo. Simplemente dixen que vos facíades o ridículo, que o PSOE facía o ridículo criticando a Feira do Cocido, punto, non máis. Eu dicen que o PSOE facía o ridículo criticando a Feira do Cocido, porque decides o que non é, pero esa é outra historia que non vamos a entrar aquí en debatila. A Feira do Cocido nós facemos o mellor que sabemos e o mellor que podemos. Se vos sabedes facer mellor, facede. Venga, vamos a votar. Eu digo vos, refiro-me ao PSOE. E nós tampouco. E nós tampouco. Rafa, nós tampouco fixamos mal a Feira do Cocido. Pero eu que digo é que Alba, por exemplo, sempre descolgouse en nombre do partido, pois dicindo que a Feira do Cocido que había tido pouca xente. Votos emitidos 21, a favor 21, apróbase por unanimidade, moitas gracias. E agora o bloque que lle transmita a súa Asamblea Nacional para que tiren pola administración local e vos transmitido os vosos. Di, oye, que en Lalín votamos a favor, No, se che digo a verdade, a administración autonómica tamén, aquí cada un anda ao seu menos eu cando ao meu, Bueno. A ver se pon isto ben, espera un momento. Parece que agora que vai, sí. Moción do compromiso por Galicia en relación á mancomunidade de Terra do Deza. Ten a palabra Rafa Cuña. Sí, bos días. Xa que temos tempo ilimitado polo que vexo para falar, quería aclarar antes de entrar no apaixoante mundo das mancomunidades aclarar dúas cousas. O goberno de Mariano Rajoy se fixo un rescate bancario de máis de 60.000 millóns de euros que aínda se está pagando a día de hoxe polo conxunto do Estado. E isto lembrábame moito este debate que están falando vostedes de cuestións económicas, aquel vello gurú que tiña Bill Clinton na campaña do 92, James Carville chamábase, que sacou unha frase que foi decisiva para ganarlle a Bush pai, que era "It's the economy, stupid". É a economía estúpido, pois eu volvo a decir exactamente o mesmo. Utilizamos a economía como arma arroxadiza para o interés político de cada un. E agora ciñome a moción, a apaixonante mundo das mancomunidades, no que unha vez máis traemos a colación en este pleno que a mancomunidade do Deza consideramos que está morta, consideramos que é unha ferramenta que ten un enorme potencial para poder desenvolver irmandade, sinerxias entre os diferentes concellos que conforman a comarca do Deza, que é complicado escoitar, por exemplo, o señor Crespo e máis eu somos fiéis defensores da fusión de concellos e agrupamentos de concellos, e cando vemos que as mancomunidades, en concreto esta non está funcionando, como podemos chegar a aspirar algún día a alguna cuestión relacionada coa fusión de concellos ou agrupamentos de concellos. E o que nos gustaría é que o Concello de Lalín pois liderase darlle unha volta de torca precisamente a esta situación ou que se disolva finalmente esta mancomunidade. Este grupo de compromiso hai tempo que xa decidiu non ir aos plenos da mancomunidade porque non sirven, consideramos, absolutamente para nada. Digamos que non hai unha lógica na súa convocatoria sequera. Eu creo que non se ciñe nin a legalidade en canto á súa convocatoria, pero seguimos tendo alma mancomunil, por así decirlo. Creemos que sí pode chegar a funcionar unha mancomunidade de concellos do Deza. Queremos que debe volver Dozón, queremos que debe volver a Golada, non só por cuestións económicas que aumentan no resto de concellos porque non están estes concellos, sino pola propia orixe do concepto de mancomunidade. E que podemos aproveitar o coñecemento que hai outras mancomunidades que sí funcionan ben en Galicia, como pode ser a mancomunidade do Salnés, coas súas eivas que poida ter, pois para que esta funcione definitivamente. Levamos anos falando de cuestións como un novo parque de maquinaria que se o tiña que financiar en parte a Diputación, que se o tiña que financiar en parte a Xunta de Galicia. O único que nos pelexamos é por haber quen ten máis tempo no verán o parque a maquinaria existente para poder avanzar máis. Por certo, quero decir que a mancomunidade ten uns excelentes palistas, uns excelentes traballadores que fan moi ben o seu traballo, e queremos que Lalín, como concello que máis está pagando, e a raíz de que a Golada marchou aínda máis, para poder manter esta mancomunidade debería liderar
na figura do seu máximo representante, o alcalde, puxo unha negociación para que esta situación revirta. Que se senta a falar, xa se o ten a ben co alcalde da Golada, que se senta a falar co alcalde de Ozón, que valoren volver en condicións axeitadas a esta mancomunidade, que se dote de servicios a esta mancomunidade necesarios para as veciñas e veciños, máis alá dos necesarios avances en canto ás infraestructuras, que se utilice incluso para poder ir conxuntamente a fondos europeos, que se utilice tamén para ter programas comuns culturais ou deportivos para o conxunto da comarca, e nos creemos que isto pode ser o futuro, ou sencillamente, se seguimos así, eu creo que a única solución é a disolución. Pero a ver se os exexetas, como somos o señor Crespo máis eu, da fusión de concellos que dicimos a partir de aí cando non funcionan nin siquiera as mancomunidades. Moitas gracias. Gracias. Turno para o Bloque Nacionalista Galego. Ariana, ten a palabra. Gracias. Dos 13 obxectivos fundacionais que ten a Mancomunidade de Terras de Deza, só se están levando a cabo 2, mínimamente, nunha comarca, nunha parte dunha comarca na que temos unha crise demográfica moi importante, onde o Consello de Contas nos tira das orellas porque o que fai falta no rural para que a xente quede son servicios e non os temos, e tendo este órgano para traballar, nós dedicámonos, como sempre, a mirar para o noso embigo e pensar nunha política localista, e renunciamos a ter altura de miras a través da mancomunidade tamén. E nós preocupámonos do que pasa cos nosos veciños e veciñas hasta a primeira sinalización da primeira aldea de Silleda, da primeira aldea da Golada e de Rodeiro. Non se logran fondos comuns para proxectos Podeza, como a saneamento, o abastecemento de augas, que eu creo que son necesarios, mellora de camiños locais, e non se logran porque non se presentan os orzamentos, presentanse tarde, non se presentan as contas, non se aproveitan fondos da Xunta do Estado porque non se fan as cousas ben, e logo queixámonos de que nos faltan cartos. En la LIN debemos ir sobrados, vamos. Non existe un plan de acción para materializar os obxectivos, nin existe unha previsión destes, nin unha memoria do cumprimento destes, non hai informe de contratos, nin informe que xustifique a falla dese informe, redundando, non emiten informes de control interno. Estudiou o informe do Consello de Contas falando da Mancomunidade de Terras de Deza. Non o estou inventando eu. Incumplimos todo aquilo que ten que ver coa transparencia. Non é raro, a transparencia aquí normalmente brilla pola súa ausencia, e non temos nin ferramentas para levála a cabo, para levar a cabo eses procesos de transparencia. Entón, eu creo que a Mancomunidade é unha finca particular, senón, collan vostedes o informe do Consello de Contas e míreno, din que suspenden na súa xestión, e, o papel pode con todo. Eu o que creo é que os feitos son máis ben poucos, e a Mancomunidade aplica unha política de chiringuito habitual, e todos os presidentes da Mancomunidade, todos do Partido Popular, menos o alcalde de Cruces, pensaron nas súas localidades, única e exclusivamente, pensando que, non sei, Lalín, as Cruces, todos os que participan, son unha illa. Estamos rodeados de mar, e o que pase fora da nosa limitación, non ten importancia. O sea que imos votar a favor, pero as esperanzas de que isto cambie son mínimas, nada máis. Sin ningún máis. Gracias, Ariana. Turno para o PSOE, turno para Ángel Álvarez. Ángel, perdón. Vale. Moitas gracias. É evidente que os concellos do Deza temos moitas cousas en común, compartimos moitos intereses, e, polo tanto, é interesante que existan organismos onde podamos traballar conxuntamente e ofrecer mellores servicios aos veciños da comarca. A Mancomunidade de Terras do Deza non é, desde logo, ese organismo, non cumpre esa función. Primeiro, porque é evidente non están todos os concellos da comarca. Hai concellos que pensan que este organismo non responde ás súas necesidades e seguramente terán as súas razóns. E, en segundo lugar, porque a actividade da Mancomunidade está moi limitada, prácticamente redúcese a unha
a unha brigada de obras e pouco máis. E, ademais, sobre todo, non hai vontade política de sacar adiante proxectos conxuntos. Nós, a pesar de todo isto, coincidimos con Compromiso, pensamos que é importante potenciar a mancomunidade, darlle máis contido e implicar os concellos da comarca. E, ademais, pensamos que Lalín ten unha responsabilidade engadida neste asunto, porque é o concello que ten máis peso demográfico e máis peso económico na comarca. A min pareceme moi interesante a proposta do punto, creo que é o punto 3, a creación dunha comisión de cultura e dun programa de actos compartido. E, ademais, penso que esta idea, seguramente xa está implícito nesto que din da cultura, que se debería estender o turismo, que somos moito máis potentes como comarca, temos moito máis que ofrecer e podemos posicionarnos moito mellor no mercado actual. E, ademais, tamén, e aquí coincido con Compromiso, para rematar, hai moito tempo, pero sobre todo nos últimos meses, que o alcalde de Lalín fala moito da fusión de concellos. E parece que se chegamos alá vai a ser porque non queda outro remedio, porque hai concellos que non van ser viables. A min gustaríame que se chegamos algún día alá, sexa porque a esta hipotética fusión, sexa porque os veciños e as veciñas desta comarca teñan comprobado que podemos traballar xuntos, que podemos ofrecer mellores servizos e que podemos acometer empresas máis ambiciosas. E este eu creo que é un bo foro para demostralo. Moitas gracias. Gracias, Anxo. Turno para Belino. Bos días a todos. Bueno, para comenzar, decir que para nós, sin dúbida, que esta moción e o debate que estamos a ter neste momento pois que é importantísimo, porque creemos que a mancomunidade pois é unha ferramenta con un enorme potencial e que compartimos a visión desde que, bueno, de que a mancomunidade pois se lle pode sacar moitísimo máis proveito e que lle podemos sacar moitísimos máis beneficios do que a día de hoxe se lle sacan. Digamos, pois temos un coche que vai a 20 km por hora e que podemos poñer a 80, a 90 ou a 100 km por hora. Tanto é así que, como ben saben, pois nas últimas tempos, digamos meses, incluso un ano, pois a mancomunidade, por unanimidade dos 4 alcaldes de cores políticas distintas, pois decidiron abandonar un pouco esa parte máis política que en algún momento reinou na mancomunidade e que, liderando os 4 de forma conxunta, que é un bon entendemento que existe a día de hoxe, pois avanzar en mellorar a mancomunidade e en prestar máis servicios. Dito isto, decirlles que neste caso vamos a votar a favor desta moción, aínda que teño que puntualizar que na maioría dos puntos, ou en todos, ven pois un pouquiño a deshora, e voume explicar o porqué. Ven un pouquiño a deshora porque neste momento tanto o noso alcalde, conxunto cos outros 3 alcaldes, pois están a traballar nestes puntos que aquí se plantexan. Xa hai unhas novas bases para aumentar unha nova brigada, un novo equipo que xa están de acordo, están facendo reunións e se está en contacto con outras mancomunidades que funcionan actualmente ben e que están prestando máis servicios ca Lalín. En definitiva, que se está xa a traballar por parte dos alcaldes un pouco nos planteamentos que fai a día de hoxe Compromiso, basicamente son as líneas maestras do que se están a traballar e das propostas que ten a día de hoxe os 4 alcaldes por unanimidade. Tamén aproveito que saliu ao debate que, evidentemente, igual a única parte non máis complexa, pero evidentemente que é algo que teñen que traballar é o tema de que queiran recuperar outros ayuntamientos ou non, que pon na tua moción, e para isto o primeiro que ten que existir é vontade de que os outros ayuntamientos se queiran incorporar. E aquí tamén fago e aproveito que me gustou escoitar ao señor Anxo falar da fusión de concellos é favorable, pero creo que estaría ben que xa que o di que empece a facer pedagogía no seu propio partido, porque creo que pois entón non os coitei ben, porque os máis reticentes da fusión de municipios precisamente xa con o tempo. Quer máis tempo? Rafa, ten a palabra. Sí, bueno, primeiro agradecer ao resto de forzas presentes no pleno que estén de acordo en esta proposta de Compromiso.
decirlle ao voceiro, con todo cariño, con todo afecto, ao voceiro do Partido Popular que un coche que vai a 20 a veces pode ir a 80, pero que hai que mirar ben é por que vía vai, porque a veces hai vías nas que non se pode ir a 80. Creo que me está entendendo. E despois decirlle que, home, que diga que este tipo de propostas nas que agora nos comunican que están a traballar e que coinciden co que está falando entre os alcaldes en estes momentos, que chega a deshora, é cando menos curioso, non? Porque chegará a deshora por parte de quen tivo durante décadas e décadas responsabilidade na mancomunidade. Non de quen fai unha proposta para que se faga o que se tiña que facer xa dende hai décadas, non? Eu creo que é o mundo exactamente ao revés, pero como vostedes xenerosamente, que son a maioría, e o resto de forzas, pois anuncian o voto favorable a esta iniciativa, cuestión que está pasando bastante, por certo, en este mandato, do cal me congratulo, procedo a rematar a miña intervención dándolles gracias a todos. Pois ben, pois moitas gracias. Simplemente decir que eu, por respeto, non vou a comunicar aquí os acordos que temos os alcaldes, os 4 alcaldes que ahora mesmo compoñemos a mancomunidade. Creo que hai un bo entendemento, como non debía ser de outra maneira, e creo que a mancomunidade pois está encarando cousas xa de futuro. De feito, xa contratamos os empleados novos. Estáse facendo a selección, non? Ainda se vai facer a selección xa de 2 empleados novos para duplicar os equipos, cun acordo co Concello de Lalín. O Concello de Lalín vai a poñer a nosa maquinaria a disposición da mancomunidade, un par de máquinas ou 3, e logo vamos ter 2 equipos, pero iso xa está acordado hai 6 meses. Un equipo vai ser para os concellos para Agolada, vai ser para Rodeiro, Vila de Cruces e Silleda, e outro equipo permanentemente en Lalín. Entón xa vamos ter 2 equipos funcionando, eu creo que desde marzo. Desde finales de marzo vai haber na mancomunidade 2 equipos, ou sea, multiplicamos por 2 xa o que facer. E iso acordamos hai, como digo, 6 meses. Logo, sobre o futuro da mancomunidade, sin duda que vai haber decidimos facer un punto de inflexión e pegarlle un cambio cualitativo e cuantitativo, pero non vou explicar aquí porque non quero que os meus compañeros que digan que é unha falta de respeto. En todo caso, temos xa unha folla de ruta, agora vamos a empezar con eso, pero esa é a punta, digamos, do iceberg. Queremos cambiar, por suposto, os equipos, a ver se puderamos ter en vez de 2, 3, en vez de 3, 4, se pudera. Moitas máis cousas a facelas que a mancomunidade. E neso andamos, e en principio estamos todos de acordo, e non debería haber problema, porque os 4 alcaldes estamos de acordo. Sobre entrar outros, non nos opoñemos, pero ten que ser cando se faga unha nova etapa que virá pronto, virá moi pronto. Poderá se lle dar a oportunidade de entrar se queren entrar. Pero en todo caso, obviamente, pagando o que queiran pagar, o que teñan que pagar, e sobre todo que esa mancomunidade, a solución é que esa mancomunidade vamos a abocar máis competencias e facer máis servicios. Eu estou disposto, pero a condición que me gustaría que se puñera encima da mesa é que o Concello que non paga, que se comprometa en acordo plenario a que lle poidan traer cartos de participación do PIE. De tal maneira que se un Concello ten que pagar X cartos, porque senón despois, se un Concello non paga, pois resulta que pode ir a mancomunidade a quiebra. Ese é o que non pode ser, ou quen lle paga os da mancomunidade, os empleados. Entón, a idea é que o Concello ceda parte de soberanía e a cuota que ten que pagar anualmente, se non a pagara voluntariamente en período voluntario, que a mancomunidade poida executar para detraerlle fondos da participación de ingresos do Estado. Sí, claro, ten que ter un acordo plenario do propio Concello, claro, o propio Concello, porque se non a mancomunidade, un Concello non paga ou 2 e revéntana, porque ahora mesmo temos poucas cousas, pero se a mancomunidade, imagínate, se vamos a prestar máis servicios, que é a idea de todos nós. A ver, desde logo hai que buscar unha garantía
sea... Eu creo que a Mancomunidade que sí que pode traer cartos de participación de que é o Estado, pero ten que haber un acordo plenario. Ten que haber un acordo plenario sobre a participación anual. Oye, eu pago en tal fecha, se non o fago, que se poida traer dos fondos do Estado. Eu non vexo, se estamos todos de acordo, non vexo que haxa ningún problema. O problema é porque se algún alcalde despois non quere pagar pola razón que sea, que teña que pagar, porque senón despois a Mancomunidade non é a mesma hora que tiñamos 3 obreros, agora xa pasamos a ter casi o doble de persoal. E pasamos de ter unha brigada a ter xusto o doble. É dicir, Lalín vai contar cunha brigada permanentemente a partir de 1 de abril. E os outros concellos van ter como mínimo o doble ou máis de tempo do que a tiñan. Eu creo que é ventaxoso para todos nós. Ben, vamos a votar esta moción. Votamos. Votos emitidos 21. A favor, os 21, queda aprobada por unanimidade. Imos que apunto ca moción do PSOE, solicitando a mellora e a ampliación da señalización vertical das aldeas e parroquias. Ten a palabra Alba Forno. Anxo Álvarez. Vale, bueno, gracias outra vez. A ver, vou a ser breve na exposición porque penso que a moción esta non necesita demasiada explicación. Nos traemos unha moción para solicitar dúas cousas ao Goberno de Lalín. Por un lado, a modificación, a ampliación e a rehabilitación da sinalética que ten que ver cos nomes das aldeas e parroquias do noso Concello e, por outro lado, solicitamos que se elabore un plan municipal de sinalización turística que teña en conta todos os recursos do noso Concello e que estableza uns criterios para sinalizar estes recursos dun xeito homoxéneo. Agora mesmo hai sinais en moi mal estado ou directamente hai aldeas, parroquias e recursos turísticos que non están debidamente sinalizados, non hai sinais. Eu paseilles unhas fotografías que fixemos onte mesmo, os voceiros dos grupos, poden comprobar o estado lamentable no que se atopa boa parte da sinalización do noso Concello. A maior parte das sinais dese documento son responsabilidade do Concello de Lalín, pero tamén hai outras que son a responsabilidade da Deputación de Pontevedra e da Xunta de Galicia que tamén están nun estado espantoso. Bueno, nos pensamos que o Concello tamén debería facer algo para mellorar o estado desas sinalizacións. En líneas xerais, a sinalización en Lalín transmite abandono, transmite deixadez, e iso, dende logo, non é bo para o noso Concello. Esta semana, precisamente, o alcalde de Lalín fixo unha valoración da feira do Cocido e afirmou que en xuño chegarán os primeiros turistas. Pois non sei. Estaba falando con él. Sí, no, pero tiña micro, de 5 minutos, continuo. Sí, esta semana dicía que precisamente o alcalde de Lalín fixo unha valoración da Feira do Cocido e afirmou que en xuño chegarán os primeiros turistas ao glamping de Prado. Parece ser que van a vir turistas de moitos puntos de Europa. Falou de holandeses, tamén de franceses, de ingleses. E oxalá sexa verdade. Oxalá este glamping promova un turismo responsable, oxalá cree riqueza en Lalín, pero é fundamental transmitir unha boa imaxe para a xente que nos visita. E o mínimo é que a sinalización estea decentada e non estea no estado calamitoso que se atopa agora mesmo. Non ten moito sentido ir á prensa e anunciar proxectos de 15 millóns de euros cando non son capaces de atender algo tan básico como a sinalización das aldeas e parroquias do noso Concello. Moitas grazas. Gracias, Anxo. Turno para o Bloque Nacionalista Galego. Ariana, ten a palabra. Eu creo que... bueno, para que se vai un molestar en sinalizar lugares aos que só fai falta ir unha vez cada 4 anos. Cada 4 anos hai unha peregrinación do Partido Popular ás aldeas, entón, bueno, pois, aí dentro de 2 aniños empezaremos outra vez coa matraca do mandato do rural e quizáis dentro de 2 anos, pois,
haxa necesidade de sinalizar aldeas e parroquias. Para levar, por certo, o catecismo das promesas electorais, que eu penso que se teñen o do ano anterior, ou das eleccións anteriores, xa lle vale para este. O tema xa non é que falte sinalización, que tamén é unha evidencia, pero é que no mandato do rural perpetuo, que eu levo vivindo non sei cantos anos no mandato do rural, as aldeas non teñen traída de auga, no mandato do rural non hai sumidoiros en todas as aldeas, no mandato do rural non temos, por non ter nin colectores do vidro e do plástico en todas, estamos pedindo colectores marróns. No mandato do rural hai microcortes de luz que lle afectan ás explotacións constantemente e causan desastres. Os nenos e as nenas do rural non teñen os mesmos servizos, nin tampouco os maiores, os nosos maiores, caos do casco urbano. O transporte público non existe no mandato do rural, os camiños agrícolas están destrozados, internet de calidad aí pois é un soño no mandato do rural, o teletraballo non se contempla. As reestructuracións parcelarias levan 20 anos de atraso nese mandato do rural e cando cheguen as reestructuracións parcelarias xa non haberá vacas nos sitios, como pasou en San Martiño, por exemplo, que deben quedar 10. E as cunetas no mandato do rural rozanse pola festa, excepto se eres de algunha aldea esquecida que inin pola festa, Pepe. E logo os eólicos e os eucaliptos no mandato do rural campan as súas anchas, porque a gandería, a que tanto queremos, que se vexa afectada, é o de menos. Os incendios no rural tampouco importan, eucalipto. E a eses que falan do mandato do rural, que eu levo escoitado desde que son pequena ata hoxe, creo que lle importamos bastante pouco, para dir justo de todas e todos. Pero ignoran que existamos ou non, que igual era o que preferían, e chegará un día que en vez de ser mandados, pois eses 9.000 igual mandamos. E cando mandemos, igual queremos todo. Queremos todo o mismo que teñen os veciños e as veciñas do casco urbano. O primeiro, que non nos traten como veciños de segunda. Nada máis. Ben, é turno para, toca agora o compromiso. Miguel Medela. Bos días a todos e a todas. Bueno, pois parécenos que ter ben señalizados tanto os lugares como as parroquias do noso Concello é algo beneficioso para todo o mundo. É dicir, por exemplo, unha ambulancia ou un servicio de paquetería que acceda a calquer lugar, pois que non se perda, non? Porque xa ten pasado algunha vez de non estar postos a señalización dos lugares, non? Bueno, poñer en marcha un plan onde contemple tanto a señalización dos lugares como os sitios de interese turístico que teña cada parroquia é unha boa iniciativa. O Concello da Estrada, por dicir pois fai agora no ano 23, creou o plan este do que falamos, que, lóxicamente, supoño que se terá que facer en 2 anos, porque eles creo que meteron 814.000 euros nun plan do Concello, da Diputación. Bueno, pois estamos a favor da moción, que seguro que en 2 anos estaría finalizado o tal plan. Terminaxe, Miguel. Sí, sí, termino. Turno para Pepe Primo, concelleiro de Obras. Bueno, bons días. Nós estamos de acordo vamos dicir ao PSOE que vamos votar a favor desta moción, pero tamén recordarlle unha cousa. É dicir, nós isto xa ofrecemos cando fomos ás parroquias, tamén hai que ter conta que señalizar o rural de Lalín hai un GIS feito na oficina agraria no cal non chega a 1 millón de euros. Iso fíxose no anterior mandato, a día de hoxe, cóstame que máis seguro que pase de 1,5 millón de euros e que non hai de facer a correr. Despois tamén hai outra cousa de que nós, cando fomos polas parroquias, falando cos veciños, houve cousas que deixamos sin facer, como pode ser esa, que vai máis ben de cara a este mandato que o mandato pasado, pero sí que os veciños de Lalín, e creo que Ariadna, creo que vive nunha parroquia e nun concello diferente aos nosos. Non sei, creo que sí, porque hai un alumeado de última xeración, paneles de anuncio, máis de 4 millóns de euros en aglomerados en pistas, máis de 6 millóns de euros en saneamiento, en abastecemento, en arranxo de centros sociais.
Cando vas polas parroquias, pregúntalle aos veciños se prefieren o panel de anuncio ou prefieren ter estes servicios que dixen o que tiñan. Os colectores de vidro na túa parroquia, hai colectores de vidro na túa parroquia. E hai contenedores... Vamos a ver, hai en varias aldeas. Vale, non nas hai en todas as aldeas, pero sí que hai colectores de vidro. Non me estou enfadando, enfadaste ti sola. Hai colectores de vidro nas aldeas e sí que hai nas parroquias. E aparte, outra cousa que che quero comentar é que pode ser que algunha pista que sí que quede sin debrozar, pero isto todo que se fixo do ano 19 ao ano 23, sabes a diferencia? A diferencia é que ti estás sentado onde está e o grupo do goberno está sentado onde está. É dicir, tan mal no rural non o faríamos, porque senón non teríamos o apoio que tuvamos no rural. A parte desto todo, sí que é certo que a señalética está fastidiada. Hai outro factor tamén que hai que ter en conta no rural, como o tema dos camiños e de moitas cousas que están mal ao mellor cuidadas. Moitas veces tamén é culpa nosa. Cada vez hai maquinaria máis pesada, moitas veces o que vai cortar as silvas polo lado de dentro, algunhas veces nós desde o Concello, chapou dos paneles de anuncio, levan golpes, eso todo vivímoslo día a día os que vivimos no rural e vemos as cousas que pasan. A parte, é certo, Miguel, que sí que os da paquetería, pero, bueno, a ver, a paquetería máis ben unha ambulancia cómprocho. A paquetería hoxe leva xa posto por internet, vai xusto a ubicación que lle mandas. Hoxe, para entregar un paquete, está nunha nave, che manda que lle mandas a ubicación. Así que, no rural, máis a meu favor de que che piden a ubicación, porque iso está non la pedindo, está nas naves. Sí que se facerá cando se poida. Outra cousa que lle quero dicir aos do PSOE é que Anxo, vostede é sobre todo de que ao traer unha moción ao xente pleno está preguntando. Nós farémola cando poidamos é dicir, non vai xa dentro dun pleno ou dous xa preguntar cando vamos a iniciar o rural. Que iso é complicado. A arma máis importante que hai para iniciar o rural é a ubicación das señais, que xa é un traballo que está feito, que fixose desde a oficina agraria que está feito, que é o máis importante. E despois, como se fixo co alumbrado público, pois habrá que buscar unha subvención onde lle damos cabida a poder iniciar o rural. Estamos de acordo que sí que hai que facelo, pero cando poidamos. E creo que non está tan mal o rural como a señora Ariana nos lo pinta. Moitas gracias. Turno para... Gracias, Pepe. Turno para Anxo Álvarez. Bueno, moitas gracias a todos os grupos polo voto a favor. A ver, de acordo que é unha cousa cara, de acordo que é unha cousa que leva tempo, pero eu creo que tamén tuveron tempo suficiente e eu creo que isto é unha cousa que non requiere que apareza unha subvención e que se faga unha sinalización. Aquí tamén hai que facer un traballo de mantemento, porque hai sinais que están arrincadas, sinais que están dobladas, sinais que... Eu creo que isto se podía atender perfectamente de maneira regular para que non presenten este aspecto, non? Nada máis que dicir. Moitas gracias a todos. Moitas gracias, Anxo. Despois desa visión apocalíptica que fixo Ariana, debe vivir nun rural distinto, debe vivir dun rural distinto do meu. Debe ser dun rural moi distinto do meu. Mire, señora Ariana, está ben que vostede lle arrima asco a súa sardiña, pero non é lexítimo que un dos concellos que mellor ten tratado o rural de Galicia, un dos concellos que mellor está o rural de Galicia, vostede xa lle gustaría a moitos, incluso onde rixen vostedes, que estuvera o rural como está o de Lalín. Mire, botanos culpa de que hai microcortes. Eu non sabía que nós éramos agora algúns funcionarios de algunha empresa eléctrica, ou sea que botalle culpa ao Concello de que hai microcortes. Tamén non hai fibra óptica en todos os sitios. Ben, ainda a ser culpa nosa que non haxa fibra óptica, vamos ter que poñer agora unha instalación de fibra óptica desde o goberno de Lalín. E vamos ter que agarrar e poñerlle competencia a Fenosa para meter outra empresa máis potente e que non haxa microcortes. Mire, o noso rural é o Concello da Galicia interior que máis saneamento ten per cápita. O 70% dos veciños que viven nas aldeas teñen alcantarillado, ou van a ter ao largo deste ano. O 70%, non o 70% das aldeas, ollo, o 70% dos veciños. As parroquias máis grandes, obviamente, xa teñen alcantarillado. O 70%. Sabe que outro concello do rural ten o 70% de Galicia do rural con alcantarillado? Ningún. Solo Lalín. Traídas de auga. Levamos traída de auga desde o casco as que hai dos veciños
pois xa están dos veciños, xa veñen dos montes, pero as que non hai dos veciños levamos a traída de augas, chegamos a Cadrón, ao límite ca Golada, estamos chegando ao Curpiño, o límite con Vila de Cruces, estamos chegando a Prado, o límite con Silleda, salvo para Catasós, que non dá o nivel, por resto, levámolos a Xesta. É dicir, é que eu creo que a nivel de traída de auga, ninguén ten unha rede de auga pública tan extensa como a nosa. Salvo, xa digo, cara Rodelas, que non vai, porque está moito máis abaixo, salvo cara a carretera de Rodeiro e a carretera de Catasós unha parte xa ten. É dicir, eu creo que non hai unha rede máis extensa. Entón, que ustedes nos poña que non hai contenedores de vidrio, todas as aldeas teñen recollida de basura, non teñen recollida selectiva. É unha das cousas que puxemos. Por lo tanto, a ver, Ariana, un pouquiño que nos queira poñer a nós como os que abandonamos o rural cando somos o concello paradigma do que hai en Galicia de tratamento no rural. Mire, hai 5 servicios básicos que ten que haber no rural. Camiños, todas as aldeas teñen unha pista ou dúas asfaltadas, en máis ou menos boas condicións. Alumeado público, todos teñen alumeado público de última xeneración. Traída de augas, a gran maioría teñen todos traída de auga ou privada ou levouselle desde o Concello costando moitísimos cartos. Alcantarillado, como digo, o 70% dos veciños do rural disfrutarán ao largo deste ano de alcantarillado, o 70%, que non hai ningún outro concello con esa media, bueno, algún non ten casi ningún. Logo, fibra óptica, non chega a todos, pero somos un dos concellos que máis fibra óptica ten. Nos aí podemos facer xestión cas empresas, pero quen nos axudica aí é o Estado, non somos nós. E logo, pois eu creo que dos 6 servicios que hai básicos, que eu considero que son básicos, se nós os temos tan implementados, non creo que precisamente o noso concello sea exemplo do mal facer no rural. E remato, Anxo, non sei se no vosso programa electoral eu non teño que confesar que non o vin, pero se puñestes vos isto no programa electoral voso? Non. Nós sí. Nós puxemos 10 puntos para o rural. Perdóname, é no que acabamos de presentarnos, estou no Ecuador da legislatura, machiño. Perdón, home. Sí. Pero vamos a ver, perdóname. A ver, Anxo, a ver, mira, o que poñemos no programa electoral non quere dicir que o demos feito, pero mire, eu leolle, pero por favor, mire, eu puxen aquí 10 puntos para o rural na máis, dos 10 puntos conto ter feitos polo menos 8 ou 9, parecelle pouco, a ver que anda máis, búsqueme usted algún alcalde que lle dé máis nesta materia. Un solo, búsqueme un. Mire, aquí vaille todo. É unha das cousas pon renovación e homoxeneación da señalización nas parroquias e lugares do rural. Nós levámoslo no programa electoral. E mire, votámoslle a favor por respeto e porque vostede é un concelleiro correcto e respetuoso. Si non, era dicirlle, mire, eso está no noso programa electoral. Nós claro que o queremos facer. Se non o facemos, o incumplimento será noso, non de ustedes. Pero que ustedes agora, que nos digan, cando nós temos valorado todo, sabemos que vale 1 millón de euros, fíxate ben, valía 1 millón de euros a principio da legislatura, 1 millón. O sea, fíjate como é a señalización de la LIN, que é moi complexa. Témoslo xa feito, digamos... Non, nós temos feito a valoración antes de que acabou esta legislatura, sí, por eso. Pero, quero dicir, temos feito situados todos os puntos, temos todos geolocalizados, sabemos todo o que hai que facer, o que pasa é que nos fai falta 1 millón de euros. Entón, tenemos que buscalo de algún sitio para facelo. Pero, oiga, dos 10 puntos, eu conto chegar a maio do 27 con 8 ou 9 feitos, e só lo puxemos 10 para facelos. Entón, un deles é ese. Entón, home, pois ustedes... Nós votamos a favor porque imos fazer. O sea, se ustedes collen este libriño e me fan unha moción cada día dunha cousa que pon aquí, eu vou votar a favor, pero vou explicar que xa está no meu programa. Non, todo non. Aquí hai, a ver, hai 10 puntos, Mira que non haberá punto no rural. Mira que non haberá cousas. Bueno. Nós presentamos a moción porque esta é a situación da sinalética, non polo que vostede... Sí, pero claro, pero... A ver, que hai algúns postes caídos, sí, é normal. É normal que hai algúns postes caídos. A ver, Anxo,
A ver, eu sei que o facedes de boa fé. Eu sei que o facedes de boa fé. Punto. Eu sei que o facedes de boa fé. Pero mira, hasta nas cousas que non teñen que ver co Concello non son imputadas a nós. Aquí porme a mi que... A ver, pero escoítame, posme aquí, facedes unhas fotos da asignación que está mal. Moita delas non é nosa. Este é do Estado. É do Estado. Ben. Da nosa é esta. Nosa é esta e esta. As outras dúas non. Aí da Diputación, fixeronlle unha capa ao presidente da Diputación e díganlle que poña as sinais como as ten que poñer. A Diputación ten que poñer outras cousas aparte das señales tamén. A Xunta de Galicia pode estar e de recibo que este arreglador. Ben. Se da Xunta. A ver. Ben. Que nos tiñamos con certa flexibilidade, pero que levamos un pleno intervencións de 20 minutos, un falan, outros falan, eu creo que, por favor... Pero se a todos vos teño que dar máis tempo, a todos vos teño que dar máis tempo, non vos preocupedes. Eu, se queredes, cumplimos todos o primeiro, e a min que ninguén me pida máis tempo. Sabe que o respeto, eran intervencións de 20 minutos. Sí, pero eu, se queredes, pido máis tempo. Sí, a ver... Eu, se queredes, cumplimos os tempos todos. A ver, eu, se queredes, cumplimos os tempos todos, empezando por min, non hai problema ningún. Home, ti que na moción de compromiso pediches, gastaches 8 minutos. Na moción non, no punto que interviches, gastaches 8 minutos. Non, 5 minutos máis 3, 8. E tocabanche 3. Ah, vale, vamos alá. Vamos votar a moción. A ver, eu non o considero así. No, pero os concelleiros do PP non creo que ningún diga que sí que é un cachondeo. Algún de vos dices que é un cachondeo isto? No. Esos... Ahora é el quen está estorbando. Votamos. Fáltame Teresa Varela. Ahora. Votos emitidos 21. Apróbase por unanimidade. Imos ca moción número o punto 10. Moción do BNG solicitando a comparecencia do alcalde e concelleiro responsable da Policía Local. Ten a palabra Francisco Vilariño. Ben, bueno, a ver, hagas sorpresa, entendo que a única moción que non se vai aprobar hoxe no pleno pois vai ser a do BNG para variar. En todo caso, bueno, falaba antes no tema da mancomunidade, que vai ser un punto de inflexión. Agardo que con esta moción o punto de inflexión non sexa como na mancomunidade 22 anos despois de levala vostedes xestionando. Nós, en todo caso, traemos aquí a comparecencia do alcalde e do concelleiro coas competencias delegadas para, obviamente, denunciar, por unha banda, o que nos entendemos que é o desmantelamento e unha nefasta xestión do que é a Policía Local no noso Concello e tamén, evidentemente, nesa comparecencia ter a oportunidade de pedir evidentes responsabilidades políticas que teñen vostedes que asumir. Nós xa denunciamos isto en varias ocasións e sempre obtivemos un silencio atronador por resposta, a pesar de ser silencio. E precisamente entendemos que nos últimos anos, e os datos están aí, pois pasamos, por exemplo, de cando había o cuatripartito, dunha plantilla de 15 a 9 policías locais que hai na actualidade. E digo 9 porque, dun xeito totalmente
sorpresivo, sin ningún decreto cabale dito cambio, que nos coñezamos, por lo tanto, cunha responsabilidade administrativa que iso acarrea, da que nós obviamente pediremos responsabilidades. Vostedes quitan das súas funcións a un policía local, deixando aínda máis mermada a plantilla da policía local, insisto, estamos en 9 policías locais neste momento, pois de verdade que creemos que é unha xestión non só nefasta, sino moi irresponsable. Estamos falando que as consecuencias de ter unha policía local pois desmantelada, como están facendo vostedes, é que de 7 días que ten a semana só teñamos policía local 2 noites desas 7 noites da semana. Que moitos turnos de mañá ou de tarde non existan precisamente por falta de efectivos. Que un veciño ou veciña chama a policía local ao teléfono e lle salte un buzón de voz onde lle redirixe unha grabación que ten que chamar o 112 ou a Garda Civil. Que a Garda Civil, aínda maiores, teña unha soa patrulla para toda unha comarca como a nosa. E, obviamente, claro, con mentiras descaradas, que esta non é de vostedes, pero que suma toda, como a do subdelegado do goberno, onde nos di que nos manda un ano inteiro para aquí 3 axentes en práctica, 3 axentes que van estar de 3 a 6 meses e que é evidente que están en formación e que non se van quedar aquí de ninguna das formas. Bueno, eu creo que isto é terrible e tamén, obviamente, por que non dicilo cunha oferta da plantilla da Garda Civil con 0 efectivos novos para o posto principal de la LIN. Nós entendemos que teríamos que ter unha media, non entendemos, aí están os ratios, de sobre 20 policías locais no noso concello e a realidade, desde logo, é que temos tan poucos policías locais que é imposible que fagan só as súas funcións mínimas, só iso. Pero se a maiores lle sumamos, obviamente, a situación na que está a LIN, pois entendemos que, desde logo, é imposible de cumplir. Nós creemos que temos que ter unha policía local onde este goberno lle dé legitimidade, onde este goberno, desde logo, adote de medios humanos e medios técnicos. E vostedes, no colmo de hipocresía e da súa ineficacia de goberno, resulta que na oferta de 2024 teñen 3 prazas de policías locais. Pois a día de hoxe non fixeron nin as probas, rematando febreiro do 2025 desas 3 prazas. O que nos condena, como nós xa vos avisamos en moitas ocasións, que como xa empezou desde logo o curso na academia de seguridade, pois que non podan facelo até o vindeiro ano e que, polo tanto, non sexan efectivas esas 3 incorporacións de 3 novos policías locais até finais do 2026. Esta é a realidade da súa inoperancia e da súa irresponsabilidade. E pois son, e permítame, uns hipócritas, porque resulta que traen a este pleno unha moción onde din que queren que a taxa de reposición de policía local o goberno do Estado... Que lle deixe sacar máis policías locais. E os 3 que dependen de vostedes non os sacan e tardan máis 2 anos. Eso sí, deronlle prioridade, como se tivera, a sacar neste último ano prazas para a brigada e incluso unha praza para a cultura. Para esas, obviamente, terán que explicar por que tiñan máis prioridade, desde logo, sobre o resto. En definitiva, nós o que pedimos é que, obviamente, e sobre todo, algo que levamos, porque a min xa é algo que tamén, o digo abertamente, resúltame terriblemente desagradable, por non utilizar outra palabra. Nos, mira, xa o 18 de xullo do 2024 trouxemos a este pleno unha moción onde pedíamos unha comisión de investigación polo padrón municipal, que obviamente votaron en contra. Non quero reproducir o debate dese pleno que consta en acta. E agora escoito cargos institucionais, a un partido político co tema do padrón. E nós, desde logo, que cando denunciamos, se nos dixo de todo, e o menos grave foi que mentíamos e que non había absolutamente
ningunha irregularidade, ningunha falsificación de documento público. Seguramente, se tivéramos os efectivos de policía local que teríamos que ter, poderían adicarse a algo que sí que forma parte do seu traballo, como é desde logo comprobar todo este tipo de denuncias que hai para que desde logo non chegáramos ao punto tan grave que estamos neste momento en Lalín. Turno para Soe. Mario. Ten a palabra Mario López. Gracias. Moitas gracias, alcalde. Moi bons días. Os sanchistas de Lalín sempre estamos a favor de todas as comparecencias, porque entendemos que dar explicacións é un bo modelo de transparencia para todos os veciños e veciñas de Lalín, que teñen dereito a coñecer o funcionamento dos servicios do Concello, máis se cabe cando a seguridade se refire esta comparecencia. Polo tanto, nos anunciamos o noso voto a favor desta moción que presentan os compañeros de BNG, porque creemos que dar explicacións debe ser unha obriga. Non entendemos que, tendo poucos efectivos na Policía Local, algún se teña que dedicar a outras actividades, como ben comentan os compañeiros do BNG. Está claro que o servicio non queda coberto ao 100%, os perjudicados, como sempre, os veciños e as veciñas que ven mermada a súa seguridade e, de alguna maneira, tamén quedan desprotegidos. Non é a primeira nin a segunda vez que recibimos queixas que nos chaman solicitando o servicio da policía e non nos poden atender, que nós non dubidamos da profesionalidade da policía local. Faltaría máis, teñen todo o noso apoio, pero si estamos de acordo en que precisan máis efectivos para poder atender as demandas ou denuncias que reciben. É que estamos ante un mínimo histórico de efectivos da policía local, frente a un máximo histórico de concelleiros e asesores con grandes salarios, que eu xa sei que isto non lle gusta nada oílo, pero é así e temos que dicirlo. Queremos aproveitar esta moción para falar tamén dos movementos raros, extraños que se producen no padrón. E, por certo, nós imos denunciar que o Concello vende a asinar a baixa de 16 persoas e que 10 delas vivían na mesma residencia do padrón, por inscripción indebida. Aquí queremos reivindicar que o seu delegado de Goberno pediu na Xunta de Seguridade celebrada en setembro que se revisara o padrón e vemos como siguen producindo baixa por inscripcións indebidas. O que quere dicir que algo pasou, que algo non se está a facer ben. Nós non imos falar máis deste tema porque sabemos que hai unha investigación judicial aberta. De feito, xa se produciron algunhas detencións por utilizar o padrón de Lalín con documentos presuntamente falsificados. E queremos agradecer ao subdelegado do Goberno o traballo que está a facer, o seu compromiso, ca suposta situación que se está a vivir en Lalín. En relación á Policía Local, chámanos a atención como vostedes botan as culpas a outros, eludindo responsabilidades. Pero hai unha cuestión, que vostedes botan balón fora e levan 40 anos gobernando en Lalín, e cando surxen problemas son magistrales, culpando a outros, pero se levan 40 anos gobernando, algo de culpa terán nas cousas que van mal. Entre elas, vai mal a Policía Local. Polo tanto, non temos a Policía Local que merece ter Lalín. Estamos ante unha situación que é grave para a veciñanza, porque hai varias noites que non hai ningún policía e o simple feito de unha patrulla recorra as rúas de Lalín xa sería disuasorio. Chamar, como din na moción, o teléfono que che conteste unha máquina, pois non é digno para un concello como Lalín. Para vostedes é moi fácil decir que somos o concello que máis servizo presta, pero isto está moi lonxe da realidade. Miren, hai moitos concellos similares ao noso que teñen bastante máis efectivos da policía local que o noso. Incluso, concellos menores. Somos conscientes de que surxen problemas, hai baixas, etcétera, pero mentras outros concellos fan os deberes, vostedes teñen a policía local baixo mínimos. Póñense a traballar, que algo de responsabilidade terán. Nada máis, moitísimas grazas. Turno para compromiso. Gracias. Bueno, en primeiro lugar, manifestar o meu respeto á Policía Local e a todos os seus membros. Eu sei que é un traballo que non é fácil e moitas veces non entendido pola veciñanza, porque están, como suele decir, de cara ao público e
a veces teñen que tomar decisións que non son agradables e os veciños non as comparten. Polo tanto, a miña solidaridade tamén en esta cuestión. Segundo, decir que non é un problema menor para este Concello a falta de dotación suficiente de policía local. É un problema maior e un problema de seguridade. Se comenzamos dicindo que é un problema de seguridade, é evidente que debe ser un problema prioritario a solucionar por parte do goberno local. Eu non son moito desto de falar do goberno anterior, pero sí quero lembrar que en unha ocasión había 16 membros da Policía Local, baixouse a 15 e había 2 máis que despois iban a xubilar, e o que se dixo é que o goberno de Cuíña demostraba a súa incapacidade con isto. En estes momentos estamos con 9. Tamén quero expresar o meu respecto ao axente que se dedica a facer outro tipo de funcións, non de motu propio, senón encargadas por alguén, evidentemente, pois como a cuestión dos postos da Feira do Cocido ou das feiras dos 13 e 18, porque tampouco penso que sexa un traballo que digamos que lle apaixone especialmente. Quero mostrar o meu respeto cara a él e decir que en outras épocas eran outros axentes os que facían este mesmo traballo. Durante o mandato que eu preside este Concello había outro que en estes momentos xa non está que tamén facía ese traballo. É certo que di o BNG, é moi complicado desde o punto de vista administrativo que este ano se poidan incorporar 3 policías locais máis a prestar servicio. E é certo que durante a semana, durante as noites, non hai un servicio de policía local e se remite pois ao cuartel da Guardia Civil, non? Co cal dá sensación de inseguridade tamén. Penso que non creo moito en isto. Mentres vostedes están facendo este tipo de cousas, non fan outras. Eu ese tipo de demagoxia non a comparto, porque considero que os gobernos son capaces de facer cousas en paralelo, é dicir, máis dunha cousa ao mesmo tempo, pero sí, señor alcalde e señor concelleiro responsable da Policía Local de Seguridade, creo que debería ser unha prioridade a solucionar polo ben dos veciños, pola seguridade dos veciños e pola propia calidade de vida das persoas que viven aquí en Lalín. E en canto ao tema do padrón, remitirme ao que dixen dentro do primeiro minuto. A mí se me trasladou das forzas de seguridade a máxima discreción posible porque se estaba traballando en esta cuestión. Así o fixen, comeza a haber resultados e agardo que haxa moitísimos máis. E eu voume ceñir a iso. Moitas gracias. Turno para Avelino. Ben, en primeiro lugar, vou empezar polo que medianamente estou de acordo co señor Vilariño. Dicirlle que nós estamos de acordo, somos conscientes de que evidentemente a situación de efectivos na Policía Local podería ser mellor ou que poderíamos ter máis, tanto é así que estamos a traballar nelo. Xa están neste momento as 3 plazas, as instancias todas votadas para sacar a lista provisional de persoas admitidas e tamén na vindeiras oferta de empleo público que se saque, pois tamén se sacarán máis plazas de policía local. Claro, tamén estou de acordo, entre comillas, tamén estou de acordo que, falo na moción, que puido aumentar a inseguridade no noso pobo. Estou de acordo, entre comillas, porque por sorte vivimos nun pobo bastante tranquilo, nun pobo onde somos xente decente, xente de valores, pero claro que aumentou, como aumentou en toda España nos últimos anos. No último ano aumentou un 8,5% e, por exemplo, o tráfico de drogas un 3,5%, vindo de anos anteriores onde levamos anos tras anos aumentando. E iso pasa, que fala vostede, porque faltan efectivos da Guardia Civil, faltan que xente como os do seu partido, que esta propia semana ao PEGA decía que había que expulsar de Galicia a Garda Civil e a Policía Nacional, que ese é o problema, falta de que temos unha Garda Civil e unha Policía Nacional que non a deixamos ter competencias porque ven que deteñen unha persona, entra por un sitio e sale polo outro, falta darlle competencia, mando á Garda Civil e tamén, por suposto, á Policía Local, e ese é o problema que temos neste momento. Desde a nosa parte vamos a seguir traballando e vamos a seguir aumentando e mellorando a plantilla da Policía Local. Tamén quere facer varias insinuacións. A primeira, por exemplo, que as plazas, que o dixo 2 veces, ou 3, xa non recordo, por exemplo, nas plazas de brigada, claro que houve que sacalas,
porque teñamos 7 persoas na plantilla, unha que estaba fixa e 6 que se lle acababa o contrato porque había que sacar a súa praza. Entón, cal era a opción? Quedar con unha soa persoa na brigada de obras? Entón, por suposto que houve que sacar as prazas de obras, porque vostede insinúa e fai con moito desdén e vai deixando, e tamén o fixo o Partido Socialista, por exemplo, tamén co tema do padrón, e intentan mesturar todo. Mire, o tema do padrón é bastante máis delicado. Vostede que tuvo responsabilidades de goberno saberá que ningún político, que no fondo é o que vostedes intentan deixar con desdén, como digo, que nós intervimos no tema do padrón. Xa yo dixen un día e volvo a repetir. O tema do padrón é algo exclusivo dos funcionarios. E para poñerlle un exemplo, porque preguntei por este tema, se me podes dar un minuto máis para concluir, que decía o señor Mario dos 16 persoas que saen deste decreto, pois para poñerlle un exemplo de que nada ten que ver o goberno e que os funcionarios actúan como hai que actuar, esas persoas que están neste momento que se van a dar de baixa, viñeron no seu día co propietario do piso, presentouse aquí no Concello e firmoulle esas altas. E hasta aí poido ler. Entón, nós temos cero responsabilidade no tema do padrón, porque vostedes o que pretenden é sempre insinuar que somos desde o goberno, como se tuéramos algo de oscurantismo aí no padrón, como se nós estiveramos intervindo, como se nós estiveramos creando esta inseguridade, que é o que, no fondo, queren vostedes deixar caer. E para nada máis lexos de realidade que iso non é así, e nunca o foi, que eu non o poño en dúbida de cando vostede gobernara poidera intervir no padrón. E hai unha normativa moi clara e igual para todo España e para todos os sitios. Con isto, remato dicíndolles que evidentemente non vamos a apoiar a súa moción, tamén dicirlles que no seu parte final do mandato chegamos e acollemos a policía local como acollemos, con a legislación que temos, as tasas de reposición que temos e con as xubilacións que desde que estamos este equipo de goberno se xubilaron 6 ou 7, se mal non estou botando contas de cabeza, mas a xente que ten opcións de mobilidade e esa é a situación por unha legislación que non nos deixa avanzar ca mesma axilidade que a xente abandona ou, se xubila ou marcha do seu posto de traballo. Pero témolo claro, a demostración é os xentes que incorporamos nós xa neste goberno, os 3 que se van a incorporar máis pronto que tarde e os que se poidan sacar na seguinte oferta de emprego público. E eu, e con isto remato, pareceme ben que traiga todo tipo de debates e que plantexe todas as situacións, faltirei a máis, pero hai temas tan delicados que vostede, no fondo, quer relacionar que son bastante máis complexos do que vostede plantexa. Turno para Paco Vilariño. Bueno, o que é complexo é ter a cara dura, en termos políticos, de poder ter a exposición que vostede acaba de ter para defender o indefendible. Primeiro, diga cando se van a incorporar esos 3 policías locais. Dígao, non o dixo. Segundo, diga porque non están xa precisamente esas plazas sacadas, porque hai que ter cara dura, porque decir que se sacamos da brigada, pero que é? Vostede que lle quere querer facer a xente? Que é incompatible sacar as plazas, por exemplo, da brigadas de obras ou de cultura con sacar estas 3 da policía local. Tiveron todo un ano para facelo. E a día de hoxe siguen sin iniciar nin tan siquera os exames. Entón diga iso. Diga a verdade que a xente vai ter 9 policías locais. E eu aquí non estou falando de apoiar un policía local ou non. Porque o problema non é se un policía local fai outras funcións, o problema é de quen llo permite. Pero desde logo, para nós non é ético. Punto número 1. Pero tamén entendemos que haberá xente moito máis acaída para facer esas funcións que un policía local. Porque iso é denigrar a policía local. Iso é denigrar a policía local. Mire, vostedes teñen máis liberados neste goberno... Se podes baixar o pouco tono, eu non quero que me berren. Vale, gracias. Tomo nota. Vostedes teñen máis liberados neste goberno que policías locais. Esa é a dura realidade que vive a veciñanza de Lalín. Non, estaba contando así, xa os contei eu antes. Teñen máis, imagínense o desmadre.
aquí non é unha... E depois di, e castamente di, non, na seguinte oferta de emprego imos sacar. Pero, home, mire vostedes, se nos trouxeron aquí unha moción que pola lei de reposición non poden precisamente sacar máis prazas. Pero aquí están. De verdade que se pode mentir, pero tan abertamente e sin sonroxarse a toda a cidadanía de Lalín. Mira, eu creo que hai que ser moitísimo máis serios. E a xente o que non pode ter é, precisamente, unha sensación de inseguridade, como está acontecendo, a xente, e depois unha cuestión, eu tamén lle pido que explique o que dixo, porque hasta agora a resposta que obtivemos deste goberno, insisto, cando pedimos, desde que pedimos o ano pasado a Comisión de Investigación polo Padrón Municipal, a resposta que obtivemos sempre deste goberno, e que ainda falamos outro día na Xunta de Voceiros, é... Paco, estás multiplicando as túas intervencións sempre por 2. É pois queixadevos das miñas. Sempre por 2, sempre. Ou non intervés, ou se intervés, quero multiplicalas por 2. Veña. Dai. E que me parece moi importante. Me gustaría que aclarara como vostede ten acceso a datos que acaba de decir que pola Lei de Protección de Datos, negaron que se puderan ter. E vostede aquí en pleno acaba de quedar grabado, e acaba de escoitalo todo o mundo, de como coñece altas que aquí se produciron, cando a nós se nos negaron e a moitos veciños e veciñas que incluso presentaron queixa por escrito se lle negaron, desde logo argumentando que pola Lei de Protección de Datos non se podería. Incluso rematou ese punto dicindo que non quería falar máis dese tema. Está nun serio problema coas palabras que acaba de decir. Mire, para nós é importantísimo que haxa unha policía local dotada para facer as súas funcións. E neste momento, que sei que non vos gusta máis, o que non pode ser é que alevedes o límite. E non mintas. Nós non pedimos no Parlamento largar a Garda Civil. Eso é ser vil e é ser un auténtico mentiroso. Nós o que pedimos, e que é coñecido de todo o mundo no Parlamento, pero esta semana, e desde que se fundou o BNG, primeiro, é desde logo unha policía autonómica, que supoño que vos que apoiades en Euskadi e que apoiades desde logo en Cataluña, non sei por que aquí non la negades. E que incluso Fraga apoiou. Por lo tanto, non sexa ridículo, nin mentindo en siglas que nin tan siquera teñen intervención no Parlamento galego como tales siglas. Por iso, cuidado, estamos falando da seguridade da xente, non de parvadas de vídeos para despois nas redes. No. Señor Vilariño, simplemente de aclararlle o da protección de datos, porque fixo unha acusación. Evidentemente, eu miro a documentación do Pleno, vin os decretos, pensei que vostedes iban a entrar e dirixime ao secretario, a persoa que leva o padrón, e pregunteille por ese tema. Descoñezo os nombres, descoñezo absolutamente todo. Simplemente me informaron de que esa xente, no momento en que se empadronou, foron autorizados polos seus propietarios. E preguntei, por suposto, se o podía decir, e dixeronme que sí, e senón que o correbor o secretario. Eu descoñezo todos os datos de quen son e quen non. Só preguntei polos 3 decretos que viñan a pleno. Moitas gracias. Avelino, queda suficientemente aclarado. Ben, aquí dá a sensación de que a oposición de Lalín... A ver, se queredes que acabe o pleno pronto, mire, eu estou de acordo en que todos cumplamos os tempos, entón no próximo pleno, pois imos cumplir todos os tempos, empezando por min. Eu poño os meus 3 minutos e listo. Así de sencillo. Pero eu non dou máis, estou lle dando o doble a todo Dios. No, Paco, tinos porque nos puntos non quixaches falar, porque en algúns puntos non quixaches falar. No, pidiches o doble en todos os que interviches o doble de tempo. Bueno, 2 minutos, tiñas 3, pidiches 2 e casi o doble. No, 5 é de entrada, despois o segundo turno son 3, é o que patamos.
O segundo tardaches 5. O primeiro tardaches 8 minutos e o segundo 5. O sea, ti, a lei dun budo, para ti aplícala moi ben. O ancho para ti e o estreito por máis. Iso é caralludo, pero non xa por aí. Vamos a ver. Eu creo que, a ver, dá a sensación de que un tendo a oposición, ao mellor ten que ser un pouco desesperante estar na oposición, e claro, é ver que desde o goberno máis ou menos algunhas cousas, as cousas importantes facémolas razonablemente ben, e non hai por onde arexonarnos. Entón, pois, queredes vir imputándonos cousas que sabedes perfectamente que nós desde o Concello pouco ou nada temos que ver ou podemos facer. Que ocorre? Que no tema da policía local, vamos a ver, todo o mundo sabe que hai pouca policía local, pero todo o mundo sabe que se xubilaron moitos, e todo o mundo sabe que eu non creo que vos, durante o voso goberno, dotarades moi ben a policía local. Creo que non quitastes ninguna plaza. Por lo tanto, jubiláronse con nosos. Claro que ahora hai menos, porque se jubilaron. Nos ahora van 3 plazas que é as máximas que podíamos convocar. Eu quería convocar 5. Solo se puderon convocar 3. Esas plazas ahora mismo están para revisión de como se chama, de admitidos e excluídos, e vaise facer o examen o antes que se poida. Eu digo unha cousa, se chegan ao da academia, pois estupendo, e se non chegan, pois intentaremos que fagan de auxiliares durante o período que os que aproben que poidan fazer de auxiliares, se é que se pode, de acordo ca lei, fazer de auxiliares co cal. Home, non tes un policía local completo, pero tes alguén que vai ser xa policía, que xa ten a plaza, digamos, máis ou menos garantizada, e vai estar funcionando con outro policía. Se cadre, aprende bastante tamén, e cando chega á academia, pois xa lle moito máis doado facelo. Por lo tanto, eu non creo que perdamos ese tempo, non o creo. Pero, en todo caso, a nosa idea é dotar a Lalín de un policía por cada 1000 habitantes máis os mandos á parte. Ese é o obxectivo que temos. Aínda que na RPT, puxemos creo que 38, porque é os que poderíamos poñer para ir sempre a unha historia de máximos. Saben que a mí gustame facer as cousas para as medras, por iso poñemos as cousas ao máximo. Despois xa faremos o que demos feito. E no tema da policía, oiga, a ver, eu creo que a policía, o feito de que un guardia este dedicado ao tema de feiras, mire, sabe por que se puxo o guardia nas feiras? Porque ás veces, algunhas das persoas que veñen ás feiras, pois non son demasiado tranquiliños. E ás veces un policía tranquiliza máis que calquer outro empleado. Por lo tanto, por que está ese señor facendo das feiras? Sencillamente por unha cousa, porque é o mellor que hai na plantilla en Lalín. Non na policía, de todo. É o mellor. E como é o mellor, e é o que mellor entendo da feira, e non nos estamos obligando a facelo, faino el porque quere, como é o mellor, por iso témolo, por iso temos. Pero non por facerlle unha falcatruada a ninguén, é que un alcalde ten que mirar que o que ten é que funcionar os servicios. E eu quero que me funcionen os servicios. E se teño unha persona que é moi válida para iso, pois, oye, é o caso deste home. Pero, como digo, non está nin obligado, está voluntariamente, está facendo iso porque eu entendo que un policía local é que non debe facer. Que o podía facer outro membro que non fora policía local? Sí. Pero que mellor o pode facer é el, porque coñece a agulla de marear, coñece todo o que ten que ver co das feiras e coñece, digamos, por onde coxea cada un dos que veñen poñer os postos. Que ás veces dan moito máis traballo do que ustedes pensan, porque algún é complicado e non se quere poñer onde lle dice que ten que poñerse. E un guardia ten máis, digamos, prestancia que outro funcionario. E logo no resto, mire, señores do PSOE, Mario, mire, vostedes están nunha cruzada, o PSOE particularmente, intentando meternos un marrón ao goberno municipal e van a intentar por terra, mar e aire e por todas as vías posibles, como se o tema do padronamento fora un tema que depende do alcalde ou dos concelleiros. Perdón, non, estades nesa cruzada desde o PSOE. Estades nesa cruzada desde o PSOE, tanto os de Lalín como os de fora de Lalín. Estades nesa cruzada, e seguro que podedes mover cousas, e seguro que faredes cousas, non teño ninguna dúbida, porque, sabes unha cousa, eu sei que na policía, na Guardia Civil, na policía mandades vos, de acordo, xa o sei, non hai ninguna dúda, polo tanto, eu que digo é que o padrón é un tema que funciona cos funcionarios, e o xefe do padrón é o secretario general do Concello, non é o alcalde. Porque mira unha cousa, eu retolle vostedes unha cousa, eu fago ahora mesmo un decreto, se é legal, donde eu autorizilles aos 21 concelleiros, non, aos 21 non, aos concelleiros da oposición, a todos e cada un, a que revisen o padrón de arriba para baixo como queiran. Eu autorizilloslo, porque a min dame igual que ustedes o revisen que non. Que ocorre? Que o problema é
cumplir ca legalidade. E vostedes queren facer ver do torto dereito e queren indiñarnos ao goberno un tema que non ten nada que ver connosco porque o padrón municipal dice é que terá que dar algunhas, dicía Alba estes días, ademais cunha parsimonia total, dice, terá que dar explicacións ao goberno por o tema do padrón. Pero que explicacións se o padrón depende do secretario general? Pregúntenlle vostedes o que estime oportuno, pero el defende que iso está en perfecto estado de revista. Por lo tanto, oye, mira, é que firmou un decreto. Oiga, mire usted, a min os decretos fanmos, eu firmos. Pero no tema do padrón non teño competencia, non teño competencia. Por lo tanto, a cada pau que aguanta a súa vela. E vostedes queren facer ver que os problemas que poida haber con un padronamento, que xa deterán, xa tuveron xente, xa deterán a quen teñan que detener. E como é unha investigación en marcha, xa farán as pesquisas pertinentes. E xa saberán onde está a nai do año. E xa saberán. E que caigan, que é o que teñen que caer. Porque eu fui o primeiro que pedín que aquí había algunhas mafias nesa parcela e que non se estaba actuando contra elas. E eu chamei a Madrid. E eu chamei a onde tiña que chamar para que se pudera facer. E falei ca policía, e falei ca Guardia Civil. Por lo tanto, eu que quero é que se depure, porque, mire, vostedes están empeñados nunha idea falsa. Tanto o PSOE, eu creo que o Bloque menos, pero especialmente o PSOE. Vostedes están empeñados de que eu co gallo, de que como non quero perder os 20.000 habitantes, empadrono canto can e gato hai, sin saber que eu son o competente, non son o competente para a materia, vostedes creen que iso que lle vai permeabilizar nos oídos dos lalinenses porque querenme votar a min ese morto. E iso é totalmente injusto. Como que non o dixestes en ningún momento? Pero, Mario, pero por favor, home, pero por favor, Mario, xa o que decides a todas as horas. Decides na prensa. Decidiron na prensa, decides que eu teño que dar explicacións polo tema do padrón. E eu non teño que dar ninguna explicación que eu non mandei empadronar, nin a ninguén, nin a quitar a ninguén, nin a poñelo. Por lo tanto, oye, cada pau que aguanta a súa vela. Que hai algunha mafia que pode facer algunha cousa cos emigrantes? Que caiga, por suposto. Pero é que nós non temos nin capacidade de investigar siquiera, nin capacidade de investigar, porque non temos nin datos. Por lo tanto, quen ten os datos, que é a Guardia Civil e a Policía Nacional, que actúe, que é o que queremos. Mire unha cousa, Lalín, estamos no eixo dos 20.000 habitantes, como está a Estrada e tantos outros, non? Aquí nacen un e morren 3, vale? Por lo tanto, nós estamos condenados a baixar dos 20.000 habitantes. A única forma de non baixar dos 20.000 habitantes é se traemos xente de fora e se hai postos de traballo para eles. Por lo tanto, aquí o secreto é que haxa postos de traballo para manter os 20.000 habitantes, porque todo o rural de Galicia estáse despoblando, e nós somos dos que menos nos despoblamos. Mire unha cousa, aquí nesta comarca, nós, de cada 3 que morren nace un, pero que en concellos como que están aquí de arredor, e non vou dicir nombres por se vos sinto ofendido, morren 10 e nace un. Nós morren 3 e nace un, pero é que en moitos concellos daqui da periferia de Lalín morren 10 e nace un. E en algún concello hai varios anos que non houve un nacimiento. E nós, gracias a Deus, pues bueno, estamos dando as certas natalicias e non é para tanto. Por lo tanto, mire, se algún día baixamos dos 20.000 habitantes, mala suerte. Pero mira unha cousa, Xanxeixo ten 17.000 habitantes e funciona como un concello de 20.000. A mí iso preocupalle-me cero. Pensa que vai haber menos inversións? Non. Inversións non. O que vai haber é menos participación de ingreso do Estado. Punto. Nada máis. Porque Sanxenxo ten 17.000 habitantes e funciona como un concello de 20.000. Exactamente igual. E ten 17.000. Que ocorre? As características son distintas as de Sanxenxo de aquí. Entón, que algún día temos que baixar dos 20.000 habitantes? Por mala suerte baixaremos. Que queremos? A única forma de non baixar é traer algunhas empresas para aquí que creen postos de traballo. É a única solución. A única solución pola que podemos traballar. O resto non podemos fazer nada. Porque aquí estamos aguantando porque houve esa ola de venezolanos, se non xa houbéramos baixado, gracias a Chávez, nós temos os 20.000 habitantes gracias ao goberno fenómeno que hai alá en Venezuela, porque se non houberan vido para aquí os venezolanos que viñeron, nós xa baixáramos dos 20.000 habitantes, vai che boa. Vai che boa, sin dúda, sin dúda, sin dúda. O que? A ver, é increíble as voltas que lle quere dar as cousas. A ver, Lalín
ou temos xente que veña de fora para aquí a traballar, porque non hai, aquí hai parados, sí, pero non hai quen queira traballar na construción, non hai quen queira traballar na hostelería, e non hai quen queira traballar na agricultura, non. Entón, claro, pois hasta certo punto sí, porque miren, xa lles contei, 10 personas formadas con 300.000 euros, terminan o curso perfectamente, e só 2 se puderon contratar, e había contratos par 10. Entón, gastamos 300.000 euros en formar a 10 mulleres para ir traballar para a axuda no fogar, e resulta que había 2 empresas que daban os 10 contratos xa de entrada, e só 1,5 se contratou. O cal, está claro que a xente non quere traballar, porque se eu fago un curso de emprego e me ofrecen un traballo, como? Os traballos son nas 2 residencias que había. A ver, claro, se quere poñémolo de ingenieros, ou, claro, é que habrá que traballar no que hai que traballar. A ver, fixéronse os cursos de axuda no fogar, e as 2 residencias contrataban as 10 persoas, e máis aínda. E resulta que das 10 que formamos aquí e que se gastaron unha pasta que nos dou a Xunta de Galicia, só aceptou traballar 2, creo que foi. Non Bea. Cantos aceptaron traballar? 2, non? 2. De 10. E contrataban as 10. Ese é o que é un cachondeo. Entón, claro, necesitamos emprego de calidad e necesitamos xente que queira traballar e non que queira vivir dos nosos subsidios. E hai algúns que gustelle vir a este país para vivir dos nosos subsidios. E iso é malo. E iso favorece, sobre todo, o goberno de PSOE, de coalición con Podemos. Ese é o que favorece que haxa tanta xente que viva dos nosos servicios sociales. Ese é o que o favorece. Favorece moitísimo. Ben, vamos a Paco. Lamento votarse en contra a moción porque é a única que votamos hoxe aquí. Eu lamento porque me gustaría votar a todo a favor, pero non sabía... Votamos. Fáltame Iria. Ben, entón, 20 votos emitidos, a favor 8 de compromiso do PSOE e do Bloque, en contra o Partido Popular, queda rexeitada, rogos e preguntas. Sí, Paz. Sigue aquí que me están esperando. Queda Paz agora presidindo o pleno, que teño que facer agora un chinme aquí urxente. Quedamos para o pleno de que vos chama Maripaz, en canto que teñamos papeles feitos, eu creo que o lunes deben estar, e poñémolo un día de semana que nos veña ben a todos, e facemos a comisión informativa e o pleno na mesma hora. Aí estamos todos de acordo, os portavoces. O secretario dixome que se estábamos de acordo, que non había problema. Pois entón facemos comisión e seguido da comisión o pleno. Non, 15 ou 20 minutos despois. Bueno, pois tomamos un café, César, entre... Para o dictamen hai que subir a gestión. Vale. Pois bueno, pero... Non se pode, se non se pode, non se pode. Vale, venga, de acordo. Sí, como non quería ocupar máis tempo, non me dabades unhas preguntas que non me quedaron claras a relación da moción que recitaches do BNG, que, por certo, é increíble que se vos pida comparecencia polo tema da Policía Local, que sexa a única moción que receitades, como se non tiverades que dar ningún tipo de explicación a situación, xa amosa o interés que vos ten. As preguntas serían... Creo o Goberno, como dixo, que é a mellor persoa para levar este tema. Cree este Goberno que un policía local, que hai que quitar un policía local da plantilla para dedicarse a unhas funcións que non son as súas? Non cree este Goberno municipal que, desde logo, hai persoal moito máis acaído para, obviamente, desempeñar esas funcións? Pode
esta persoa a desempeñar funcións para as que, desde logo, non existe ningún decreto que ampare nin a él, nin obviamente ao goberno municipal a hora de poder leválas adiante. Lle parece que legitimar a policía local que vaya polos comercios recaudando cartos para as festas, para as feiras, lle parece que eso legitimar a policía local? Que opinan que un veciño de Lalín, un policía local, lle entre, por exemplo, no seu comercio a pedirlle cartos para unhas festas ou para un anuncio, por ser máis concreto, para o libro das festas, que xa hai que ter pouco cariño pola policía local para darlle esa función, e que despois chame pola noite e lle salte un contestador, unha grabación dicindo que chamo 112 ou a Garda Civil. A mí me gustaría saber que pensan diso. Tamén quería preguntar se van... como é posible que non se sacaran en máis dun ano, insisto, porque non o quixeron decir, pero entón que o que testen por escrito, estas 3 prazas, cando facían, obviamente, tanta necesidade. E esta seguinte pregunta parte dunha afirmación, que na Lalín hai mafias. Sí, sí. En Lalín hai mafias actuando. E que non teñen que ver, desde logo, nin cunha religión, nin cunha nacionalidade. Porque, desde logo, os desa mesma religión ou esa nacionalidade sufrenas seguramente máis cos que non somos nin desa nacionalidade nin desa religión. Pero como facemos esta afirmación, e a fixemos sempre, e algúns de vostedes se rasgaban as vestiduras, e agora, claro, como hasta houbo detencións, e agardamos que sexa, pois obviamente, as primeiras de moitas máis que, ao noso entender, ten que haber, si lle parece responsable que este goberno deixe mínimos históricos a policía local frente á situación de inseguridade que hai en Lalín. E mira, nós, afirmacións dos que veñen de fora, veñen a vivir de subsidios ou así, nos parece realmente denigrante e insultante. Nos creemos que os que veñen de fora, menos mal, porque desde logo creemos que veñen na súa inmensa maioría a gañarse a vida como nós o fixemos no seu momento, porque de subsidios tamén non hai que ser de fora para vivir deles. En todo caso, eu... Que? No, última pregunta, pero ti dirixes o pleno? É outra pregunta, se Abelino dirixe o pleno. Veña, deixámosche un pouquiño... É unha pregunta xa que lle fago aos seus concelleiros e concelleiras. Teñen unha sensación de inseguridade en Lalín ou non a teñen? Mataches, Paco. Sí, gracias. Ariana. Tes a palabra, Ariana. A ver, onde estás? Aquí. Vale, son 2 preguntas. Unha é como se fixo a selección dos produtores e das produtoras que participaron na feira do mel de Lalín, quen os seleccionou, porque quedaron produtores premiados noutros certames fora que teñen aquí as súas albarizas. Se eran cuestións persoais da organización, esa selección. E a segunda é se se cumpriron as bases de concesión para a selección dos postos da carpa do cocido. Nada máis. Gracias. Por parte a ti, Anxo. Venga, chao. Tes a palabra, Anxo. Sí, vamos a ver. Veña, imos rapidiño, que hoxe imos moi ben de tempo. Vale, mira, vamos a ver, tradicionalmente contratábase unha medición Por favor. Tradicionalmente contratábase unha medición de impacto en medios, é unha pregunta sobre a feira do cocido, que realizaba a empresa Cantar Media. Este ano non se contratou, non se fai ningunha medición de aforo, realmente nunca se fixo, sempre facilitou uns datos de aforo
A organización, eses datos, estaban feitos, vámoslo deixar aí, pero a única medición que se coñece en relación á Feira do Cocido, e non é exactamente a Feira do Cocido, senón a gala, pois son os datos de audiencia que facilita Barlovento. E a realidade é que este ano volveu a perder a audiencia, está nun 11,5% de audiencia, 73.000 espectadores, perdeu un punto e medio con respecto ao ano pasado, e, por exemplo, con respecto ao 2015, pois a caída é casi do doble. Entón, eu querería saber que datos utilizan o Goberno de Lalín para facer que datos ou que método utilizan para facer unha valoración da Feira do Cocido. E despois, outras dúas preguntas é que sabemos, porque saiu publicado na prensa, que o Goberno de Lalín solicita fondos europeos para poñer en marcha un plan de dinamización e modernización do comercio local. Nós queríamos saber que técnico ou que empresa desenvolveu ese plan de dinamización e modernización e tamén se falaron con algún representante do sector do comercio ou con algún comerciante para elaborar este plan. Moitas gracias. Gracias. Alguén máis? Eu teño unha pregunta. Vou volver ao tema dos marcadores. Xa sei que son pesado, pero non me importa, vou seguir sendo. Tes a palabra, Mario. Gracias. Ti dai, veña, rapidiño. Perdón, anticipeime. Mala eres, Deuncho un conto. Bueno, é curioso dos marcadores. Vemos que o licitaron varias veces e quedaron desertas todas elas. Despois consultaron a incidencia cos posibles licitadores e todo indica que o prezo non se asusta ao obxecto do contrato. Como estas axudas eran da Deputación, xa eran do ano 2023, deciden desistir dos 34.000 euros que tiñan adxudicados para este contrato. Elaboran unha nova memoria e solicitan de novo a subvención para o mesmo contrato co mesmo prezo. Se non se asustaba o prezo ao obxecto do contrato, como é que o sacan outra vez o mesmo? Nada máis, non teño máis preguntas. Perfecto. Unha única pregunta. O teu turno. Rogo ao Goberno de Lalín que teña en conta, a miña opinión, de decir que Lalín con toda a seguridade estaría nos 21.000 habitantes, cando menos, se no momento que se pediu se tivese en conta a petición de aumento do polígono, da cuarta fase do polígono Lalín 2000, e que me consta que habería empresas de Lalín que se terían instalado ali, empresas de Lalín que terían ampliado ali e empresas de fora que se terían instalado ali e que non teríamos este debate sobre a categoría porque estaríamos nos 21.000 habitantes. E isto ten responsables políticos, que penso que non é quen lles está falando. Nada máis. Bueno, pois damos por rematado o pleno, bo antroido, disfrutar e na semana concretamos. Hombre, é iso que estou sentada.